Bo día, concelleiros e concelleiras, compañeros de corporación, persoas asistentes a esta sesión ordinaria do Pleno de agosto, que foi suspendido o xoves pasado por un motivo que todos coñecemos e que hoxe reanudamos despois do aprazamento. Comenzamos co orde do día. Aprobación, se procede, do borrador de acta da sesión anterior correspondente a celebrado o día 28 de xulio de 2016, ordinaria. Votos a favor? Unanimidade. Dar conta das resolucións dictadas pola Alcaldía e os seus delegados no período comprendido entre os días 18 de xulio e 10 de agosto de 2016. Proposta de aprobación de reconocimiento especial de créditos correspondente á relación de facturas número 24/2016. Ben, esta proposta trae a este pleno novamente un recoñecemento extrajudicial. Creo que cada vez son menos os asuntos que se inclúen nesta relación de facturas. Novamente veñen as facturas derivadas do suministro e mantemento eléctrico, de gas natural e de Sicepasco, que, bueno, hai unha moción ao respecto que supoño que debatiremos posteriormente. Simplemente informar de que se deu traslado a todos os grupos do informe emitido polo Instituto Tecnolóxico de Galicia, que este informe está xa na xefatura de contratación para o informe polo técnico municipal correspondente e que nos vindeiros días, pois, cando estea redactado, tamén daremos conta na correspondente comisión. Ademais dos recoñecementos polo suministro e mantemento eléctrico, veñen outras dúas facturas de Mendizabal Recuna, que son referentes á oficina de rehabilitación, que están os plegos rematados á espera dos créditos necesarios para poder sacalos a licitación. Pois entón, se non hai intervencións, sí. Sí, brevemente. Señor Rivas. Bueno, bo día a todos e a todas. Grazas, señor alcalde. Eu únicamente decir que nos, agardando que na moción a que vostede fixo mención agora mesmo na súa intervención, poidamos contar co apoio deste goberno como acto de fe, ímonos abster nesta proposta que vostedes traen hoxe aquí e ao mesmo tempo que creo que esa decisión pode permitir que teñamos un obxectivo a acadar antes do fin deste mandato. Non sei se isto lle sigue facendo gracia ao señor Lantri como acontecía no anterior pleno ou si a partir de agora a cara esa de risa que permanentemente pon cando falamos desta cuestión se lle transformará en pena polo feito de que o contrato que tiñan preparado ao longo do seu mandato ve o seu fin. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Lantri. Evidentemente, pues algo habrá que contestar. Lo primero, lo que me hace gracia, como usted bien sabe, señor Rivas, es el cambio permanente de su voto, porque unas veces lo justifica de una manera y otras veces la justifica de la contraria, depende de cómo soplan los vientos, pero el caso es salir siempre al paso. Y gracia ninguna. Realmente lo que espera el Partido Popular siempre, cuando gobierna y cuando está en la oposición, es lo mejor para esta ciudad y así será siempre coherente. Gracias. Moitas grazas. Pois sometemos a votación esta proposta. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Abstenciones. 14 abstenciones. Bueno, 13 abstenciones. Se aprueba la proposta. Proposta de aprobación do servicio de limpieza de colexios públicos do ensino infantil e primario, edificios e instalacións municipais. Señor Costolla. Hola, bos días a todas e a todos. Bueno, o que traemos é o novo proceso de contratación do servizo de limpeza en centros municipais, en colexios. É un pliego no que ven a actualizarse a situación actual da cidade, unha cidade que foi cambiando nestes anos porque hai uns centros que deixaron de ter uso e polo tanto deixaron de procederse á súa limpeza, así como hai outros centros que non estaban previstos no pliego e agora compre poñer ao día. De maneira breve e de resumen, Enumero os principais cambios que traemos con este pliego con respecto ao pliego anterior. E no Juan de Lángara se inclúen as mismas condicións que no Isaac Peral, o suministro de material e corta poda de zoas verdes, xa que o Isaac Peral xa estaba incluído no pliego anterior, pero o Juan de Lángara non o estaba. Na gardería de Esteiro non estaba incluída no pliego anterior e se excluye a zona verde porque estáse acometendo dende parques e xardíns. Na Unidade Básica de Traballo Social, no Ministro Patillo, se excluye porque xa non existe. No Centro de Xuventude da Rúa Almendra se elimina porque actualmente non ten usos. A Oficina de Turismo da Rúa Madalena se exclúe porque tampouco ten uso. A Oficina de Turismo do Muelle de Curuxeiras se sustituye a carga horaria pola nova Oficina de Atención do Peregrino. En Reciclaterra, dado que non se usa, a limpeza se realiza baixo demanda. Inclúese os seguintes centros tamén: Edificio de Servicios Sociais da Avenida de Vigo, que non estaba no anterior pliego e se estaba facendo con personal ou horario de outras dependencias. A Gardería de Caranza, idem, igual que o anterior. A Gardería de Esteiro se exclúe a zoa verde, non así a limpeza. O antigo hospicio da Rúa Méndez Núñez, idem do anterior. A Oficina de Turismo da Praza de España, igualmente, tampouco estaba incluída. A Oficina de Atención ao Peregrino ao Muelle de Curuxeiras, tal e como dixen antes, tamén se inclúe. Inclúese tamén unha limpeza puntual para actos no recinto de Fimo, inclúese o Auditorio de Ferrol, inclúese a Ludoteca da Plaza de España, nos meses de xullo e agosto, sobre todo nos que se van aos campamentos urbáns, inclúese a Casa de Acoxida, inclúese o Centro Cívico de Canido, inda que faise explícita mención da posibilidade de excluir este centro da limpeza dependendo da adxudicación que vai a ter a cafetería. Tamén nos pabellóns da Malata, Caranza, Esteiro e Ensanche intégrase dentro deste contrato o servicio de mantemento dos contenedores higiénicos femeninos. Pasa a ser responsabilidade do contratista a eliminación dos residuos de zonas verdes, se concretan as tareas de mantemento das zonas verdes seguindo as directrices do Servicio de Parques e Xardíns, inclúese a tala dos árboles que presenten peligro, se inclúe como obligatoria, xa que estaba como mellora nada máis, os traballos de desinfección, desinsectación e derratización dos comedores escolares. Se introduce tamén a obligación de contar con equipos específicos de elevación para a limpeza de cristais no auditorio Jofre e tamén na Casa Solidaria. Adáptase a disponibilidade actual do persoal municipal, xa que se xubilou unha traballadora nas zonas do Palazo Municipal a limpar pola empresa. Estaba establecida tamén unha periodicidade trimestral para o baldeo da nave de servicios e bombeiros e agora vais a facer baixo demanda e con unha frecuencia non superior a 3 meses. No centro Torrente Ballester inclúese, xa que estaba simplemente como mellora, a existencia dun retén de apoio para as bodas e pásase a catro os peóns especialistas, xa que na actualidade hai dous, aínda que no anterior pliego xa iban incluídos catro, pero a corporación anterior había decidido recortar de catro a dous estos peóns especialistas. Estas son as diferencias máis significativas deste pliego que traemos hoxe á votación. Gracias. Moitas grazas, señor Costolla. Señora Rodríguez Masafré. Sí, buenos días a todos. Bueno, simplemente decir que Ciudadanos, en principio, va a votar a favor. De todas maneras, recordarle al señor Costolla que el otro día hubo una comisión y efectivamente el pliego al que teníamos que, bueno, dictaminar o tenía que explicarnos no se nos había facilitado, y no solamente eso, sino que además no se nos explicó tan claramente como ha hecho ahora todas las diferencias que efectivamente existen de un contrato al otro. Las hemos ido buscando, las hemos ido mirando estos días, pero no se nos ha facilitado. Entonces, Pero agradeceríamos en todo caso que en las comisiones siguientes este tipo de aclaraciones se hicieran eso en las comisiones y nos facilitaran también el trabajo de oposición. Gracias. Moitas grazas, señora Rodríguez Masafret. Isto foi na Comisión da Facenda, da que sou o presidente. Trataremos de mellorar ese traslado de información. Señora Espiñeira. Bo día. Ben, brevemente comentar que esta cuestión se ditaminou ou se pretendeu ditaminar na comisión, na última comisión de Facenda, e se ben é certo que tivemos a nosa disposición os pregos, nós tivemos que buscar os pregos, pediríamos que isto non pase, porque o certo é que se nos trasladou despois da comisión, sin poder debatelo, o prego de cláusulas administrativas, pero non o de prescripcións técnicas, co cal non podemos ditaminar unha cuestión sobre a que non temos os datos. Nese sentido, e xa aínda a proposta que vostedes traen a pleno hoxe, nós queremos deixar claro que esta é unha decisión do goberno, unha decisión que simplemente o que dá é continuidade ao modelo de xestión que se viña facendo todo agora. Hoxe traemos vostedes unha proposta para prorrogar durante 4 anos máis, prorrogables a 6 anos, uns pregos que teñen poucas modificacións respecto aos pregos anteriores. O señor Costolla acaba de facer un resumo de cales foron estes cambios. Nos volvemos insistir en que botamos en falta que isto non se pudese debater nunha comisión anterior, pero certo é que nos gustaría destacar tamén outra cuestión que si se mantén nos pregos, que nos valoramos positivamente, que a cuestión da subrogación do persoal, que para nós é unha cuestión importante. Respecto ás outras modificacións, pois, lóxicamente se actualizan os centros, os que non existen ou os novos que existen, pero insistimos en que os pregos fundamentalmente son os mesmos, non recollen grandes modificacións. Por todas estas cuestións, a nosa postura hoxe vai ser a da abstención. As modificacións, como dicía, son mínimas, pero valoramos que as modificacións que se fan, cando menos, son positivas. A prórroga deste contrato, que vence a finais de setembro, como dicíamos, con 4 anos e 2 anos máis posibles, é unha decisión que vostedes toman, é unha decisión que vai en contra do que vostedes levaban tempo anunciando. Nese sentido, a nós non podemos votar a favor desta proposta porque non é o modelo de xestión que nos defendemos. Nos defendemos que este tipo de servicios deberían remunicipalizarse e que debería, cando menos, buscarse alternativas ou debater alternativas novas para xestionalos. Cando vimos aquí a propoñer un prego que dura 4 anos e que se pode prorrogar durante outros dous máis, o que quere dicir que vostedes no seu mandato non van facer nada neste sentido. E a mí gustaríame lembrar que ao comezo do verán, bueno, no mes de xuño máis menos, cando se falou do contrato, cando vostedes en Xunta de Goberno aprobaron o contrato de xestión dos centros culturais, do Jofre, do auditorio, e o que comentaron é que facían un contrato dun ano para poder, cando tivese posibilidades, cambiar ese modelo de xestión. E o certo é que hoxe vostedes traen esta proposta para 6 anos máis, co cal a nosa postura vai ser a da abstención e a responsabilidade de non cambiar este modelo de xestión é vosa. Grazas. Moitas grazas. Señora Martínez de Galdós. Muchas gracias, señor alcalde, y muy buenos días a todos y a todas. En primer lugar, igual que mis compañeras que me han precedido en la palabra, quiero hacer hincapié en la importancia que tienen las comisiones informativas. No deben ser bueno, pues meras reuniones donde vamos determinadas personas a escuchar lo que se quiere decir, sino que tienen una finalidad y esa finalidad no se está llevando a cabo. Y por otro lado, también quiero hacer, bueno, pues una pequeña mención. Por parte del concelleiro se dijo que se habían llevado a cabo una serie de recortes en el pliego anterior. Quiero recordarles simplemente, aunque no me gusta recordar tiempos pasados, que ese pliego viene de la época que estaba gobernando el Partido Socialista en Ferrol. Por otro lado, quiero hacer referencia a dos puntos que nuevamente vienen a confirmar que, según se esté en la oposición o se esté gobernando, las posturas son totalmente antagónicas. Por un lado, tanto hablar de municipalización o remunicipalización, es una pena, y digo pena entre comillas, que no hayan aprovechado este momento para llevarla a cabo. Estamos ante un nuevo contrato a concertar con una empresa privada por importe de más de 9 millones de euros. Contrato de 4 años con una posibilidad de prórroga de otros 2. Por eso, la incoherencia que antes manifestaba. Por otro lado, y quiero hacer referencia a una persona que está sentada ahí enfrente, como es el consejero de Educación, que Que cuando estaba en la oposición reclamó reiteradamente solucionar el problema y de forma definitiva del colegio del CEIP Juan de Lángara, colegio cuya limpieza se lleva a cabo por personal laboral de la Xunta. Es cierto que con el gobierno anterior se recepcionó el Juan de Lángara, estuvo unos años en el limbo de los dioses sin recepcionarse y, por lo tanto, estaba en una peor situación respecto a los otros nueve colegios públicos que existen en la ciudad. El colegio tenía que asumir el pago del coste eléctrico, dado que no se había recepcionado por el gobierno socialista. Nosotros sí lo recepcionamos. Fue un primer paso muy importante, pero fue un primer paso de otros pasos que sí deberían darse. Y ese segundo paso, primero la recepción, asumir el coste del suministro eléctrico, pero el siguiente paso sería, y había que aprovechar este pliego, meter al colegio para que las labores de limpieza se llevasen a cabo por personal de la propia empresa contratada por el Concello, igual que los diferentes centros de nuestra ciudad. Es una pena que no se haya aprovechado este momento para que una queja tan justa y tan reiterada a lo largo de los años no se haya solucionado en este momento. Bueno, dicho esto, estas dos manifestaciones, intenté ser muy breve, lo que sí quiero hacer hincapié es que vamos a votar a favor. Moitas grazas, señor Basterrechea. Ben, por alusións e tamén facendo unha referencia a lo que comentaba a compañeira Eva do BNG, señalar a diferencia realmente o que ten que ver no que ten que ver con o Jofre non é o mismo contrato do que falamos, eh? Me refiro que é simplemente o contrato de limpeza que implica o Jofre e ao auditorio. Nós non fixemos un contrato novo para o Jofre auditorio, hubo unha prórroga dun ano do que había para, como comentamos, mirar posibilidades, entre outras cosas porque había a posibilidade de incluso incluir un técnico cultural que implicaba unha variación con respecto ao contrato existente, unha figura que existe, pero me refiro que non depende de cultura, por exemplo, o tema de limpeza non é o mismo contrato, simplemente para especificar isto. Con respecto a la que diría a concelleira Susana, sí que é verdade e, de feito, é unha cousa que plantexamos a Xunta, esa posibilidade. Plantexamos persoalmente ao xefe territorial, a Indalecio, a don Indalecio, persoalmente, e dos veces por escrito, se non lembro mal. Non estou seguro se son unha ou dos veces. Esa posibilidade de facer ese cambio, ¿no? Que de alguna maneira o Juan de Lángara e tamén o Isaac Peral pasara a depender do Concello con unas condicións, lóxicamente tendrían que trasladar esa parte económicamente, pero a día de hoxe non temos resposta da Xunta e, como ben sabe a concelleira do PP, pois depende deles. Se non dan o permiso, se non dan o permiso, non é así. Tamén é verdade que incluso plantexamos ao delegado da Xunta a situación absolutamente insostible de que debido a unha xubilación, pois que, por exemplo, Isaac Peral ten tres limpiadoras por un espacio bastante máis pequeno que as dos limpiadoras que dedica a Xunta ao Juan de Lángara. Hai que señalar que sí que veo como unha mellora, como comentaba o concelleiro de Servizos, a inclusión da parte externa do Juan de Lángara, que antes non estaba incluída, e acaba de señalar como unha mellora do contrato, e é unha mellora que creo que é bastante importante. Non é, a min volvo a insistir, a mí me gustaría romper esta situación limbo que además é unha que xenera unha dificultade porque non depende de nós o servizo de limpeza dos centros e, sin embargo, sí que é verdade que como concelleiros estamos todo el día pelexando con ese asunto. Le pasó a anterior concelleira e me está pasando a mí tamén, eso é certo. A mí me gustaría, eu así lo trasladei a Indalecio, que hubiera esa posibilidade, pero a día de hoxe non teño resposta. Moitas grazas, señor Basterrechea. Señor Costolla. Sí, nada máis que para recordarlle á concelleira Susana que concelleira, sí. Que efectivamente o pliego de limpeza é do goberno non do Partido Popular, sino do anterior, pero cando se recortou o persoal da Brigada de Cristaleiros foi durante o goberno do Partido Popular. Foi exactamente, ademais, o 1 de julio do 2012, no cual estaban gobernando vostedes. E foi un recorte que decidiron acometer. Eso é así, non ten. volta de folla nin é discutible. Será discutible se unha medida ben tomada ou non, pero o recorte desta brigada fixerono vostedes en xullo do 2012. Gracias. Moitas grazas, señor Costolla. Nunha intervención máis, sometemos a proposta. Señor Tomé, por favor, se quere intervir, ten que pedir un turno de palabra. Pero queres decir que en el 2012 se despidieron dos cristaleros? Señor Costolla. En 2012 se prescindiu do servicio de dous cristaleros e, obviamente, deixáronse de facturar esas horas. Foi un recorte que fixo o anterior goberno. Eso é así. Pero eu quero que me conteste se se Señor despediron Tomé. dous cristaleiros. Claro, se se despediron dous cristaleiros. Non se contratan cristaleros, contrátanse horas e recortáronse á mitade. Gracias. Ben, sometemos a proposta. Bueno, pediu que interveña unha persoa por grupo, se pode ser, se é posible. Señora Martínez Galdos. Yo simplemente quiero recordar a mi querido Suso que, bueno, como tengo la suerte de formar parte del Consejo Escolar Municipal del Juan de Lángara, les recuerdo que hace más o menos 8 meses llegó una respuesta de la Jefatura Territorial de Educación donde se dice que, dado que está recepcionado dicho colegio, el CEIP Juan de Lángara, lo que son labores de limpieza tienen que ser asumidas por el Concello, en este caso de Ferrol. Entonces, busque, pregunte a su jefa de negociado que ese escrito existe y, si no, dado que yo, como le digo, formo parte de ese Consejo Escolar Municipal, tengo una copia de la contestación de la Jefatura Territorial de Educación y se la facilito. Gracias. Señor Bastarrechea. Pois a verdade, non sei se é un problema de comunicación coa xefa de negociado, pero a nós non, dende logo non somos conscientes, eu non son consciente de unha situación que ademais plantexei eu esa solución. E a min, a día de hoxe, non sei se se mandou al Juan de Langa e non se mandou al Concello, a mí non me chegou. En todo caso, estaría ben, porque cada membro do goberno que fai ese traballo, que está nos consellos de cada centro, pois de alguna maneira que se me faga chegar, porque esa é a nosa labor, non? En os centros escolares. Grazas. Moi ben, sometemos a proposta a votación. Votos a favor? 23 a favor. Votos en contra? Abstencións? Dúas abstencións. Dar conta do nomeamento en réxime de persoal eventual de don José Ramón Ramos Fernández. Dar conta das vítimas mortais por violencia de xénero de 21 de xulio ata o 18 de agosto de 2016. Mocións. No apartado de mocións faise a proposta desta mesa de dado que a moción número 7 e a moción número 9, aínda que non idénticas, teñen máis un contido similar, facer un debate conxunto e sometelas por separada votación. Se están de acordo os que presentaran as mocións, señora Neiros, señora Rodríguez Masafret. Yo por mi parte sin problema. Sí. Entón, iniciamos un debate conxunto. Presenta en primeiro lugar a señora Rodríguez Masafret por orde de presentación e logo señora Neiros a súa moción. Bien, muchas gracias. En principio, efectivamente, ante la coincidencia prácticamente en unos temas similares, aunque no iguales, de la moción, yo lo que tengo que decir para presentar en este momento la moción que Ciudadanos presenta al Pleno es que lo que pretendemos con ella es hacer un seguimiento del estado de la ejecución de las mociones que han sido aprobadas en Pleno. Y para ello lo que creemos es que estas tienen que ser publicadas en la página web del Ayuntamiento para que cualquier ciudadano pueda acceder a toda la información de las mociones y, en concreto, pueda también saber su estado de ejecución. Es decir, con esta iniciativa podremos saber si dicho acuerdo plenario está pendiente de ejecución, está en ejecución o no, se ha realizado o no se va a realizar. Queremos conseguir con ello también que los ciudadanos puedan controlar o puedan participar en ese control y seguimiento de las mociones aprobadas en el Pleno. Y con ello venimos a reforzar principios de buen gobierno y de transparencia que todo ayuntamiento debe tener. Y, por tanto, proponemos un paso más allá a la simple publicación que hasta la fecha se está haciendo bueno, de los acuerdos y que entonces en este portal de transparencia sí puedan hacerse seguimiento y sí conste qué acuerdos están o no ejecutados. Creemos que pasamos muchas horas en este pleno y creemos que los acuerdos, por sí aprobados y que representan sus votaciones y demás una mayoría en el sentir de los ediles y, por tanto, de Ferrol, y en muchas ocasiones las mociones aprobadas por diferentes causas caen en saco roto y a veces por el olvido, por un alto cargo, una alta capacidad de trabajo, pero que la carga es lo suficientemente intensa como para que el gobierno no atienda a esas pretensiones y, en todo caso, creemos que no está justificado. Por tanto, para que no queden en el olvido, yo creo y quiero recordar aquí ahora, brevemente, muy brevemente, cuáles han sido desde 2015 las mociones que en principio entendemos que han sido guardadas o que, bueno, pueden estar sin ejecutarse. Voy a recordar, y permítanme, en el 2015, en noviembre, la moción de Ciudadanos relativa a la toma de medidas para prevenir el uso abusivo de los parkings en las playas de Ferrol. Bien es cierto que cuando se presentó esta moción en el mes de noviembre se dijo que, bueno, que faltaban muchos meses y que era un poco peregrino esperar que por qué no se hacía en noviembre y no se hacía en verano. Bueno, pues se hacía en noviembre para efectivamente que en el próximo tiempo de verano, en el que estamos finalizando ya, pudieran hacerse efectivas. Esa moción, en principio, el abuso de los parkings en las playas por parte de las caravanas, sí es cierto que ha habido un control este verano por parte de la policía local, pero sin embargo sigue siendo un problema que no se ha solucionado. Como ese, vamos a hablar también de la moción de marzo del 2016 relativa a la reestructuración del servicio urbano de autobuses o a la moción del Partido Popular relativa al bono social para el transporte metropolitano o a la moción de Ciudadanos en abril del 2016 relativa al pago del IBI, ayuda al pago del IBI a las personas y familias con problemas económicos, o a la moción del BNG relativa a la constitución de una empresa municipal de transporte, o en mayo del 2016 a las mociones relativas a la peatonalización y al mantenimiento del parking subterráneo en la Plaza de Armas, o a la moción del 2016 de Ciudadanos relativa a la habilitación de playas con personas con movilidad reducida. Bueno, en definitiva, son un recordatorio, entre esas y otras muchas, de mociones que sí han sido aprobadas y que se han hecho por parte de todos los grupos municipales para, creemos, intentar mejorar Ferrol en todas sus facetas y, por tanto, creemos que es necesario una medida de transparencia y una medida que pueda servir para que el ciudadano sepa lo que se hace en cada momento en este Concello. Gracias. Moitas grazas, señora Rodríguez Masafré. Señora Neiros. Muchas gracias, señor alcalde, y muy buenos días a todos. Pues efectivamente, en este caso hemos coincidido tanto el Grupo de Ciudadanos como el Partido Popular en la presentación de sendas mociones que tienen mucho en común. Y es que tenemos que reconocer que en cada pleno ordinario de este Concello son muchas, múltiples, las mociones que los distintos grupos municipales presentamos para su debate plenario y para, bueno, buscando la aprobación, ¿no?, de las mismas. Lamentablemente, la mayor parte del tiempo que pasamos en este salón de plenos no es para debatir las propuestas que este Gobierno nos presenta, sino para debatir las mociones que presentan los grupos municipales. La mayor parte del tiempo, con diferencia, es dedicado a estas mociones. Y, desde luego, no creo que sea por el exceso de mociones que se traen, sino por la falta de gestión y la falta de disposición de un Gobierno que pleno tras pleno es incapaz de traer en el orden del día más de dos, tres o cuatro puntos, más de dos, tres o cuatro propuestas fruto de la gestión de este Gobierno, cuando además varias de ellas son de mero trámite. Un ejemplo lo tenemos en el día de hoy. Dos puntos hemos votado en el orden del día de este pleno. Nada más. 20 minutos de pleno y el resto a partir de ahora a debatir mociones. Desde luego, aunque el Gobierno se fue de vacaciones este último mes, lo cierto es que tenemos que lamentar que lleva un año de vacaciones, porque creo que si miramos y hacemos una visión de cada uno de los plenos hasta ahora, ese es el mejor de los resúmenes. Pues bien, después de destinar la mayor parte del tiempo de los plenos en estas mociones y después de tener que oír a un gobierno que habla habitualmente de la participación, con lo que nos encontramos es que si analizamos la mayor parte de las mociones que se han debatido en este pleno y que han salido adelante, lo que podemos comprobar, y sobre todo las que son de competencia municipal, porque eso también hay que decirlo, hay un gran número de mociones, sobre todo presentadas por el Gobierno, que evidentemente tienen trascendencia más allá de nuestras fronteras y más allá, bien lejanas muchas de ellas. Lo cierto es que digo que aquellas mociones que se refieren a cuestiones de competencia municipal nos encontramos con que no se cumplen, simplemente. Y tenemos que lamentar que este Gobierno obvie completamente esos acuerdos plenarios adoptados por esta corporación, que no es más que la representación de los vecinos, ¿no? Una representación democráticamente efectuada por parte de los vecinos de Ferrol. Y, por tanto, son acuerdos que tienen y gozan de toda la legitimidad para ser llevadas a efecto. Y yo creo que en las mociones los grupos municipales tratamos de proponer la mayor parte de las veces medidas en positivo para mejorar la calidad de vida de nuestros vecinos. Y es por eso por lo que creemos que su incumplimiento supone una burla a la voluntad que emana del mayor órgano de representación de cualquier administración municipal, como es el Pleno. Y efectivamente, igual que lo hacía la señora Rodríguez, pues también me gustaría citar mociones presentadas por este grupo municipal, porque entiendo que los demás grupos podrán valorar las suyas, presentadas por este grupo municipal y, sinceramente, ignoradas por este Gobierno. En octubre del 2015, una moción para la apertura y puesta a disposición de los vecinos del Centro Cívico de Ferrol Vello. Pues tenemos que lamentar que después de haber recibido hace más de un año este Gobierno un local finalizado, todavía no han sido capaces de ponerlo a disposición de los vecinos. Un centro que a día de hoy todavía carece de ascensor, todavía no han conseguido poner en funcionamiento ese ascensor y, por tanto, un centro que no cumple con la normativa en materia de accesibilidad. Otra moción, la relativa a la avenida 19 de Febrero de Serantes, en la que instábamos a que este Gobierno realizara las gestiones oportunas para hacer realidad la segunda fase de este proyecto de urbanización tan necesario para este barrio. No nos consta tampoco ningún tipo de gestión y, desde luego, ningún avance. En el mes de febrero de este año, bueno, se presentaba una moción para la firma, ¿no?, para impulsar la firma de ese contrato entre Navantia y la Armada de Arabia Saudí para la construcción de cinco corbetas, que lamentablemente no fue ni siquiera apoyada por todos los miembros de esta corporación y que lo cierto es que tampoco no nos consta si se ha dado cumplimiento, no nos consta si ha sido así o no. En el mes de marzo presentábamos otra moción relativa a la plataforma Meta 2017, en la que se instaba a este Gobierno a la creación y ejecución de un plan de accesibilidad universal. Y bueno, lo cierto es que todavía seguimos viendo todos los días múltiples quejas en materia de accesibilidad y ni siquiera se ha presentado, a pesar de que también se debatió hace unos días, un año después de que este Gobierno haya llegado a este Concello, un borrador de la ordenanza de accesibilidad. Otra moción para la aprobación de un reglamento de transporte metropolitano social para favorecer a los colectivos con escasos recursos y para hacer frente precisamente a los gastos de transporte. Tampoco se ha avanzado nada en este aspecto. Otra moción para la implantación de una tarjeta monedero para la compra de alimentos de primera necesidad y productos de higiene, una herramienta que permite la integración y la dignificación de las personas en riesgo de exclusión social. Creo que es una muestra de la sensibilidad que tenemos que tener con las personas que peor lo están pasando. Lamentar también que el Gobierno fue incapaz de votar a favor esta moción, pero lo cierto es que se aprobó y nada al respecto de esta. Otra sobre la peatonalización, en la que pedíamos a este Gobierno que no adoptara ninguna medida en materia de peatonalización sin tener previamente un plan de movilidad consensuado con los vecinos. Y bueno, lo que vemos cada día es que también se está ignorando esta moción. Y bueno, por citar también la puesta en marcha que hemos solicitado de un programa específico para garantizar la alimentación saludable y equilibrada de los menores en los meses de verano, de los menores de familias con dificultades económicas, que lamentablemente también tenemos que decir que estamos finalizando el mes de agosto y nada se ha hecho al respecto de esta moción, que también ha sido aprobada y que desde luego el Gobierno una vez más demuestra no solamente la falta de sensibilidad, sino también el poco respeto a este tipo de mociones que son aprobadas por esta corporación. Por mi parte, nada más. Creo que tenemos que hacer una reflexión. El Gobierno debe hacer una reflexión de que lo que procede es que, si aquí venimos a debatir las mociones, lo que debe hacer y lo que procede es que le dé cumplimiento a las mociones aprobadas por la corporación municipal. Moitas grazas, señora Neiros. Señor Rivas. Non aparecen os papéis. Se caen. Grazas. Bueno, eu vou ser breve porque creo que tampouco ten sentido que cada un dos que estamos aquí fagamos un relatorio de cales son as mocións que se teñen presentado e que non se teñen levado a cabo, que non se teñen executado. Eu únicamente quero facer mención a unha delas, non por ningunha cuestión especial, sino polo feito de que unha das primeiras, dos primeiros asuntos que se teñen tratado neste pleno municipal e que despois de máis de un ano levamos sin que se cumplise ese acordo, o que ten que ver coa ordenanza de animais. Creo que foi no mes de xullo do ano 2015, donde neste pleno vostedes asumiron un compromiso de presentar unha nova ordenanza nese mesmo mes e despois dun ano seguimos sin que eso sexa efectivo. Isto é o único que quere simplificar, xa digo, non é por ningún motivo en concreto. Creo que existen temas cunha trascendencia para a cidade sobre os que se teñen chegado acordos e que non se teñen efectivizado, pero creo que demostra e exemplifica que o comportamento que se ten por parte deste goberno respecto de dar cumprimento a este tipo de acordos é un pouco difuso. Isto eu creo que tamén explica o feito de que vostedes e o anterior goberno do Partido Popular teñen moitas cousas en común, e unha máis é o feito de que non lles gusta o debate. O Partido Popular, no seu momento, tranquilícese un pouco, que tampouco é pa tanto, no seu momento decidiu que de maneira moitísimo máis directa que as propostas de debate, as mocións que se podían debatir neste pleno municipal, había que limitalas, había que limitar o tempo para que os grupos que formaron parte desta corporación puidemos explicar os motivos deses asuntos que queríamos traer aquí a debate, e decidiron dunha maneira contundente modificar o regulamento, impedir que se puideran producir estes debates. Vostedes, é certo que tamén en base a unha iniciativa do Bloque Nacionalista Galego, decidiron eliminar esta limitación, pero optaron por outra opción, e a de non cumplir os acordos que xurden deses debates e das conclusións que xorden deses debates. Ademais, parece que, eu non sei se isto é unha opinión compartida ou é únicamente unha visión que se ten por parte da alcaldía, parece que lles molesta o feito de que presentemos mocións a este pleno, e vostede mesmo ten declarado en algún medio de comunicación que, en referencia ao Bloque Nacionalista Galego, que non se pode gobernar a base de mocións. Non sei como quere vostede que o Bloque Nacionalista Galego faga política nesta corporación se non é presentando mocións a debate, donde vostede pode expoñer a súa posición, o Partido Popular a súa, o Bloque Nacionalista a súa. E o grupo de Ciudadanos a súa, e chegaremos a conclusións ou chegaremos a acordos ou non, pero parece lóxico que as conclusións as que cheguemos despois dese debate teñan unha concreción na práctica e na decisións que se toman por parte deste goberno. E por eso que desde o Bloque Nacionalista Galego creo que é obvio que dar cumprimento aos acordos que aquí tomamos debe ser non debería ser nin motivo de discusión, instamos a que así o fagan. Creo que hai exemplos recentes que deberían ser, cando menos, froito de algún tipo de decisión e seguimos agardando por elas. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Sestallo. Sí, gracias, bo día a todas e todos. Bueno, en primeiro lugar, xa a incoherencia, permítame que lles diga, das voceiras de Ciudadanos e do Partido Popular, porque instan a cumplimento de mocións cando elas mismas na súa exposición incumplen algunhas aprobadas neste pleno, como é a proposta pola Mesa de Normalización Lingüística respecto do uso do galego ou a propia ordenanza de normalización lingüística do Concello de Ferrol, que quero lembrar que existía unha moción para derrogala que non prosperou, pero que, sin embargo, tanto a voceira do Partido Popular, Martina Neiros, como a voceira de Ciudadanos, bueno, pues acaban de incumplir mocións aprobadas neste Concello e normativa vixente neste Concello. Polo tanto, está moi ben dar exemplo instando o que non se cumple. Realmente forma parte, no caso claro do PP, desa doble discurso de instar o que non fai un mesmo. En segundo lugar, a relación que se fan das mocións é irreal. É evidente que en moitos casos están xa desenvolvidas, como no caso do transporte, como no caso da Praza de Armas, que forma parte dun acordo de goberno, no caso das xestións que se están a facer no bono do transporte social, pero, como explicaba o goberno naquel momento, non son mocións que se podan cumplir dun día para outro, senón que exixen un trámite, un expediente previo e ademais o consenso dentro desta política do novo goberno de tomar acordos dentro da mancomunidade. Eu entendemos dende o goberno que o goberno do Partido Popular, que estaba continuamente nesa relación de odio co resto dos municipios da mancomunidade e sinaladamente contra Narón, dando titulares todos os días de broncas cos nosos concellos limítrofes, bueno, pois non estiveran nesta dinámica, pero esa dinámica existe ahora, existen grupos de traballo nos que estamos a traballar para a mellora do transporte e de outras cuestións con trámites xa feitos e algúns simplemente pendentes de algunhas da modificacións de créditos ou ben de aprobación de orzamentos. Polo tanto, cumplidas e irreal o que están facendo. É certo que si vostedes instan unha moción a que mañá mesmo a Plaza de Armas este resolta, poden aprobala por maioría, pero evidentemente non se vai a estar rematada a reforma da Plaza de Armas mañá mesmo si vostedes ou a maioría do pleno o aproban unha irresponsabilidade de votar aquí o que saben que non se pode facer para despois instar unha moción a cumplir o que saben que é imposible. Por outra parte, dende o punto de vista normativo legal, deberían coñecer os concelleiros e concelleiras cales son as obrigas do Goberno Municipal e do Pleno en virtude do artigo 46.2e da Lei de Bases do Réxime Local e a diferenciación entre as mocións resolutorias de trámites formais. Existe un informe de secretaría claramente informando sobre que o Pleno non pode usurpar as funcións do Goberno municipal, máis que lles pese. Polo tanto, como apuntaba Iván Rivas, o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, respecto do debate, as mocións, sen dúbida, dan lugar a debates, algúns dos que se poden aprobar, e de feito se teñen aprobado e se teñen executado por parte do Goberno municipal, e outras que conducen a Comenzo de accións ou ben posicionamentos políticos nos que imos discrepar, porque é evidente que a dereita e a esquerda vai discrepar e sirven para o debate, pero non para o cumplimento. Se o Partido Popular insta ao goberno municipal a apoiar a Rajoy como presidente, poden instar o que queiran, pero é evidente que tanto dende a perspectiva legal da normativa local como dende o punto de vista político é unha resolución que non é obligatoria cumplir e, polo tanto, señorías, como algunhas concelleiros e concelleiras, como igual que vostedes, instaron a veces aproveitando vacantes neste Concello a cuestións imposibles, as cuestións imposibles non deixan de ser posibles dun día para outro porque as aproben a sabendas da demagoxia que arroxan nelas. O certo é que, vendo tamén que un dos exemplos é que a construción das corbetas da Arabia Saudí que dependan deste goberno municipal a sabendas da demagoxia, da terrible demagoxia, despreciable demagoxia que fixeron no seu día con esta cuestión que depende, por certo, aspecto constitucional, relacións exteriores do goberno do Estado con Mariano Rajoy en funcións e que resulta que a non construción daquelo tan comprometido poda depender deste goberno municipal, sen dúbida, pois tamén arroxa un resultado claro, un síntoma claro do que vostedes pretenden aquí, que non é máis que desviar a atención sobre cuestións que realmente son moi importantes, o que non queren seguir deixando traballar ao goberno municipal. Polo tanto, é evidente, concelleiros e concelleiras, que o Goberno municipal non só está a traballar en moitas das mocións aprobadas, algunhas cumplidas das que están aquí e outras as que pretendan usurpar a vontade do Goberno municipal, como di o informe de Secretaría, simplemente son imposibles, porque o Goberno municipal ten unhas competencias baseadas na Lei de Bases de Réximen Local, que son unhas competencias diferentes do Pleno que non poden ser usurpadas. Polo tanto, recoméndolles que tanto se lean o informe do secretario como se lean a Lei de Bases do Réximen Local, que é unha obriga dos concelleiros e concelleiras que estamos neste pleno. Empezábamos por unha incoherencia do Partido Popular e de que nos presentan esta iniciativa e vou rematar para outra. Supoño que estaremos todos e todas contentos e satisfeitos pola aprobación dunha, neste caso no Parlamento Galego, no Congreso, e mesmo aquí, dunha outra moción importantísima para os intereses de Ferrol e do Naval, cal era a aprobación do dique flotante. Ningunha iniciativa se aprobou tantas veces e por tantas maiorías como a aprobación do dique flotante para Navantia Ferrol. Sin embargo, os gobernos do Partido Popular en todos os sitios, sinadamente no Estado, na Xunta de Galicia, incumpriron sistemáticamente esa moción, esa proposición non de lei aprobada nos diferentes foros. Pero xa sabemos que a coherencia non é precisamente unha nota distintiva do Partido Popular. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señora Sestallo. Señor Montes. Hola, que tal? Bo día. Ben, quería un pouco lembrar o artigo 104 do Regulamento Orgánico Municipal vixente, que fala, según o informe que temos de Secretaría, dos diferentes tipos de mocións que existen, as mocións resolutorias, as mocións de trámite e as mocións formais, onde, en resumo, os plenos municipais queda clara a diferenciación da parte administrativa da parte de control, é dicir, das mocións, rogos e preguntas. Vía moción hai cuestións que non se poden modificar das competencias municipais alcalde pleno. Vía moción si se pode instar ao alcalde ou a Xunta de Goberno Local a determinadas actuacións para que dentro da súa competencia realicen determinados actos, como pode ser a axilidade de determinados expedientes. Vía moción non se poden resolver expedientes administrativos, aínda que sexan competencia plenaria. Resumindo, con relación ás mocións formais, estas son inmediatamente executivas. É dicir, nós, a vontade da democracia representativa que significa este pleno, sí que tratamos de que todas esas cuestións aprobadas sexan implementadas na acción de goberno. Pero o que dicimos moitas veces, e o que alude o BNG, é que mediante mocións non se pode condicionar ou modificar. As competencias do pleno do alcalde, eso é certo. E non estou falando ou estamos confundindo términos. Non quere dicir que o BNG non teña capacidade de proposta ou de presentar acordos a este pleno, pero non ten a capacidade de modificar a acción política e implementación política do programa que considere para esta cidade. Dito isto, e como xa adiantei, sí que consideramos prioritario o cumprimento de algunhas destas mocións, pero non podemos deixar de lembrar que moitos destes compromisos adquiridos neste pleno están xa en marcha, pero son proxectos que teñen unha temporalidade a longo prazo ou algúns deles, como comentou algunha compañeira deste goberno, non son competencia directa deste Concello. Por exemplo, poderíamos falar das mocións relativas á mellor accesibilidade das persoas con diversidade funcional, na que este goberno leva traballando dende o comezo do seu mandato para mellorar a mobilidade das persoas en igualdade de condicións e construir unha cidade para todos e para todas. En fin, estamos mellorando a accesibilidade nas beirarrúas, nos pasos de peóns, nos que se actuou en gran parte da cidade, e niso seguimos traballando. Así mesmo, avanzamos na regularización de terrazas, unha ordenanza que permite compatibilizar os espazos públicos e de lecer coas actividades económicas da hostalería. Este goberno municipal sempre mostrou o seu apoio a mocións como a da carga de traballo de Navantia. Mocións que en outras administracións non tiveron o mesmo éxito. En canto ás mocións relativas aos servicios sociais, creo que non é necesario lembrar que o compromiso deste goberno coas políticas centradas nas persoas, seguiremos traballando nese obxectivo que nos marcamos cando nos presentamos estas eleccións, que era o de rescatar Ferrol, e tamén lembrar que nestes últimos 4 anos o aumento da pobreza, así falando sin eufemismos, aumentou neste noso país e sobre todo aumentou a feminización da pobreza nestes últimos 4 anos. Indo polo miúdo, tamén diremos que o Centro Cívico de Ferrol Vello está aberto, houbo mesmo unha asamblea de barrio en ese centro cívico. En Serantes as xestións da segunda fase xa están comprometidas, agardemos que esa execución podamos vela en este mandato. Con esa obra en concreto do barrio de Serantes se xogou moitas veces coa publicidade e non se fixo a obra en tempos e formas, como propiamente se pode ver no local da Asociación de Veciños, con unha promesa electoral do anterior alcalde e o seu compañeiro na Deputación. O IBI está pendente das ordenanzas fiscais e do transporte participativo, o sea, do transporte público, pois está aberto un proceso participativo no que é un proceso de indagación que nos permitirá decidir colectivamente que tipo de transporte público queremos. E aí onde ía cando se deu ese debate en este pleno en canto a presentación da moción por parte de Ciudadanos, que tampouco se podía exercer ese privilexio que temos as persoas que estamos en este pleno, porque é un exercicio de poder e de privilexio, e se está aberto un proceso participativo, eu creo que deben ser os veciños e as veciñas as que sexan quen de apoiar ou de modificar ou de debater, cando menos, que tipo de transporte queren. E sí que me gustaría que igualmente que se pide que se faga un seguimento das mocións que se aproban ou se executan neste Concello, tamén se podería facer o mesmo das que se insta a outras administracións ou mesmo dos procesos participativos e das actas das asambleas abertas. Pero son tantas cuestións e moitas delas que os veciños poden facer o seguimento e non estamos ao mellor comunicando ben, pero sí existen unhas actas nas comisións que dende este mandato son públicas, onde as preguntas que podan facer os grupos e as contestacións que lle podan dar dende a presidencia da comisión, pois quedan aí recollidas nas actas e os veciños poden facer un seguimento perfectamente de acción deste goberno. Moitas grazas, señor Montes. Señora Rodríguez Masafré. Sí, bueno, muchas gracias. Vamos a ver, cuando Ciudadanos plantea en este pleno una moción como la de hoy, en la que hablamos de transparencia, quedamos sorprendidos, yo por lo menos he quedado muy sorprendida, de la contestación y el ataque directo de la señora Sestayo. Seamos constructivos, sí, cuando hablamos de transparencia, señora Sestayo, y esto no es un torneo de boxeo, ni mucho menos. Esto es un pleno, entonces puede gustarle más la moción presentada o no gustarle, pero en todo caso de decir y hacerme recordar las diferencias que hay entre las mociones, bueno, todas las conocemos y eso no quiere decir ni indica que no pueda haber en el portal de transparencia unas consideraciones. Aún incluso subdividiendo las mociones en las categorías donde efectivamente, señor secretario, las categorías que existen, donde se puede llevar un control. Me parece que es sano, simplemente. Por otro lado, recordar también y hablar del incumplimiento de una ordenanza de normalización lingüística. Bueno, yo quiero dejar claro que yo insto a la señora Sestayo a que efectivamente, haciendo uso de esa ordenanza y de un artículo que francamente ahora mismo no recuerdo, la verdad, pero me inste y me multe, como así indica la ordenanza, para poder ir al juzgado efectivamente a que se concrete si esa ordenanza es o no cumple con la Constitución española. Por lo demás, demagogia a kilos las tenemos todos, yo creo, y usted la ha tenido pero muy grande. Señalar la base de régimen local y leyes, por supuesto, las tenemos todos en la cabeza. Yo vuelvo a repetir, creo en ser constructiva, creo que la transparencia es un principio del que todos tenemos que estar de acuerdo y que el ciudadano pueda, a través de la página web, hacer un seguimiento de las mociones, y aún digo, o sea, desdiciéndome, enumerando efectivamente la diferencia que hay entre todas las mociones presentadas, pero que pueda hacer un seguimiento y se sepa cómo están las mociones, es sano. Nada más. Gracias. Moitas grazas, señora Rodríguez Masafré. Señora Neiros. Muchas gracias, señor alcalde. La verdad es que solo puedo calificar de sumamente decepcionante la intervención del Gobierno en esta moción. Decepcionante y lamentable. Porque, por lo menos una parte del Gobierno es incapaz de defenderse, es incapaz de justificar sus incumplimientos, es incapaz de justificar aquellas cosas que no hace y que tendría que hacer, o que las hace mal cuando podría hacerlas bien. Porque lo único que sabe una parte del Gobierno es atacar, es despreciar. Es así. Porque miren, lo único que se ha dicho son excusas de mal pagador. Estamos hablando, ¿qué me dicen? De cuestiones de si nosotros le pedimos al señor Rajoy. ¿Pero quién ha hablado del señor Rajoy? Pero es que todas y cada una de las mociones que citamos como ejemplo de incumplimientos de este Gobierno son mociones de competencia municipal y fácilmente ejecutables por este Gobierno. Y me hablan de si nosotros venimos aquí a pedir que el señor Rajoy. ¿Pero qué me están contando? Si son ustedes los que vienen aquí a hablar del tratado internacional, el tratado de la Unión Europea con Estados Unidos, o a hablar de otras cuestiones que poco tienen que ver aquí, de monarquías, repúblicas y demás. Es que estamos hablando de temas que afectan a todos los vecinos que están escuchándonos, muchos de ellos, y otros pues nos leen todos los días y ven lo que hace este Gobierno. Es que estamos hablando de eso. Es que, ¿qué me dice? ¿Que el centro cívico de Ferrol no podría hoy estar con un ascensor operativo? Y no está. Es que me dicen, señor Montes, de la avenida 19 de Febrero, y me dice del incumplimiento del Gobierno anterior con la avenida 19 de Febrero. Mire, infórmese, señor Montes, porque el proyecto de la avenida 19 de Febrero de Serantes data de los años 90. Fíjese, estaba Lendoiro de presidente en la Diputación, de los años 90. Y después de estar paralizado durante muchos años, en el mandato anterior fue cuando se desbloqueó. Y hoy, en las aceras, se está trabajando gracias a ese desbloqueo del mandato anterior. Probablemente iremos con retraso, pero es que desde el año 90 no tendrá el Gobierno anterior la culpa de que el proyecto no se hubiera ejecutado desde los años 90. Claro, es que, en fin. Es que me digan que un reglamento de transporte metropolitano social aprobado por otros ayuntamientos y que hay un borrador en la propia concejalía, que no se haya puesto a trabajar en ello, pues miren, es que tampoco lo entiendo. O la tarjeta monedero. ¿Y qué me dicen de un programa específico para los meses de verano para garantizar que los menores de las familias sin recursos tengan una alimentación saludable? Eso también es pedir una barbaridad. Pero es que ustedes no se dan cuenta que este grupo municipal, y desde luego supongo que los demás, pero yo no voy a hablar por los demás, lo único que está tratando con estas mociones es de ayudar a los vecinos de Ferrol, es de proponerles cosas en positivo para que ustedes hagan algo. Es que no se dan cuenta de esto. Es que me dicen aún encima que somos nosotros los que estamos paralizándoles la gestión. Pero es que de verdad tenemos que escuchar estas cosas. Es que claro, estamos proponiendo cosas en positivo y cualquiera que nos oiga lo puede ver. Esa es la realidad. Claro, y que ahora me vengan ustedes a decir es que hay un informe del secretario sobre la ejecución de las mociones. Pues yo no lo pongo en duda. Y respeto todos los informes del secretario y de los demás funcionarios de esta casa. Pero es que no estamos hablando de legalidad aquí, señora Sestayo. Estamos hablando de que aquí todos los grupos municipales intentamos hacer oposición constructiva. Y claro que criticamos las cosas que hace mal este gobierno, pero también hacemos oposición constructiva. Les molesta que la hagamos, les molesta que traigamos aquí iniciativas y propuestas en positivo para la ciudad. Pues les debe molestar. Pues digan por qué no las cumplen. Porque es una voluntad que emana de la corporación, del órgano de representación ciudadana, ¿vale? Del mayor órgano de representación democrática, que es el Pleno, en donde todos y cada uno de nosotros levantamos la mano para votar las mociones y que representamos a muchos miles de ferrolanos. Si ustedes a eso les da igual y prefieren coger un informe del secretario que habla de la ejecución o no, pues allá ustedes. Yo no estoy hablando de legalidad aquí, estoy hablando de que hay una manifestación de voluntad de toda esta corporación para hacer una serie de cuestiones. ¿Ustedes qué quieren decir? ¿Que va a dar igual las mociones que se aprueben en este pleno, que ustedes solo van a cumplir aquellas que ustedes consideren oportuno y las demás no las van a cumplir? ¿Es eso? Es que ya sabemos que una moción, yo no puedo ir al juzgado a pedir la ejecución de una moción, pero ¿qué me están contando? Estamos hablando de si las van a cumplir o no, si estamos aquí perdiendo el tiempo o no. Si son un gobierno tan participativo, ¿van a ser coherentes con esa participación o no? Claro, y es que me hablen de demagogia algunos, que es una demagogia presentar una moción para manifestar el apoyo a los contratos con Arabia Saudí de las corbetas. Miren, demagogia es defender el sector naval en unos sitios y ausentarse de la votación de una moción como esta cuando toca votarla. Eso es demagogia. Desde luego, eso sí que es demagogia. Y les vuelvo a decir, las mociones para nosotros es una acción de ayuda al Gobierno. ¿Qué falta les hace? Si ustedes las quieren rechazar, allá ustedes. Pero tendrán que explicarles a los vecinos por qué no quieren cumplir las mociones que aquí se apoyan por la mayoría de la corporación. Eso es lo que tienen que ustedes explicarles. Y no creo que a un vecino le valga un informe del secretario, que es una cuestión legal, una cuestión, desde luego, desde otro punto de vista, no de lo que estamos hablando aquí, que es, insisto, manifestación de la voluntad del mayor órgano de representación de un ayuntamiento. Nada más. Moitas grazas, señora Neiros. Señor Rivas. Grazas, señor alcalde. Eu únicamente recomendar ao goberno que dé cumprimento aos acordos que se toman neste pleno, nestes debates, e instar a todos os grupos municipais que conformamos a corporación a asumir os acordos que tomamos, sexan mocións, sexan ordenanzas ou sexan regulamentos. E isto neste concello non é así. E en todo caso recomendaría que cando menos empezáramos a asumir os acordos que tomamos, nos gusten ou non nos gusten. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señora Sestayo. Sí, brevemente, lamento que vexan ataque onde este goberno sobe coherencia, dende logo ningún ánimo de atacar, simplemente a sorpresa, manifestar a sorpresa de que quen insta o cumprimento das mocións comence incumplindo mocións aprobadas neste pleno. Non sei se isto é tan raro, pero certamente me parece que si estamos a cumplir mocións e se instan, que é o caso, os grupos de Ciudadanos e do Partido Popular a cumplir mocións, deberían comenzar dando exemplo. Algo que vexo que na segunda parte da intervención se manteñen. Dende logo, señora Masafret, non teño ningún interés eu en multar, ni a capacidade de multar. Tamén, se entramos nesa voráxine, poderían vostedes acudir ao xulgado do mesmo xeito, porque o goberno incumple e así veríamos tamén cal é a eficacia práctica. Isto se trata dun debate político, un debate que ten pois a expresión dunha vontade, ás veces con carácter resolutivo, ás veces con carácter formal, das mocións presentadas no pleno. Efectivamente, nos apoiamos a transparencia, o que apoiamos tamén é a coherencia, e o que non pode pedir a oposición é que se cumplan en función de si nos gusta máis esa moción ou nos gusta menos, porque o certo é que, bueno, a señora Martina Neiros ora facía énfase ademais na separación, efectivamente, que o que nos axuda o Partido Popular, eso é o que nos axuda, o que temos que cumplir, pero claro, onde o Partido Popular non está a favor, pois entón eso xa non hai que cumplirlo. Isto é absurdo, realmente conduce a unha dialéctica moi pouco proveitosa para a cidadanía de Ferrol. Sinto moito que discrepen ou discrepe o Partido Popular da normativa vixente. Bueno, xa son moitas as veces que teñen incumplido o que teñen manifestado a súa discrepancia cos informes da Secretaría, cos informes de intervención, cos informes. Por favor, manteñan a orde, terán, por favor, terán turno de réplica no seu momento, manteñamos a orde. Grazas. Cos informes de funcionarios que cando non lles dá razón, pois vostedes pois acuden a outras cuestións. Cada un é libre, dende logo eu, ni o noso grupo, ni o goberno vai dicirlle ao PP o que ten que facer, entre outras porque entre outros aspectos porque é evidente que o Partido Popular, en este caso o Partido Socialista, pero o goberno ten posturas moi diferentes sobre moitas cuestións. É unha mágoa que non se lembraran vostedes desos intereses cidadáns cando cobraban unha tasa por unha estación depuradora que non depuraba, cando existían. Vexo que eu non podo falar, que o Partido Popular está a interrumpir. Tamén hai que respetar os debates, estaría ben que o cumpliran. Cando existían centos e centos e centos de recursos postos polos cidadáns e cidadás de Ferrol contra unha tasa por unha depuradora que non depuraba, cando existiu un grave fraude por parte do goberno do Partido Popular contra a cidadanía, ou nos enterábamos que efectivamente esa depuradora non funcionaba, esa depuradora sobre a que se facía unha enorme fraude mediática por parte do goberno do Partido Popular, se cobraba a cidadanía por un bypass en que as augas negras iban directamente ao mar. Pero daquela o Partido Popular o que facía era non escoitar a cidadanía e o que facía nos plenos, que agora resulta que son tan importantes para o Partido Popular, era limitar a entrada nos plenos e os plenos había que vir por invitación. Eso era as medidas que facía o Partido Popular cando estaba gobernando por maioría absoluta. Polo tanto, é evidente que temos diferentes formas de Por favor, respeten o turno de palabra, logo terán dereito a réplica. Grazas, alcalde. O que é evidente que temos discrepancias sobre a forma de actuar e, polo tanto, temos acordos de goberno aprobados lexítimamente cos apoios democráticos que ninguén pode dubidar, porque senón este goberno municipal non estaría gobernando se non fora aprobado polas reglas democráticas e, polo tanto, cumpliremos escrupulosamente os acordos de goberno que foron sometidos públicamente á cidadanía, cumpliremos escrupulosamente os nosos compromisos e se o Partido Popular e a dereita pretende obstaculizar eses procesos hacia un cumplimento dun pacto de goberno explicitado, bueno, vexo que non se pode, imposible, explicitado ca. Te pone nervioso ao período electoral. Si o Partido Popular o que pretende é que non cumplamos os acordos de goberno expresados públicamente á cidadanía e cumplindo os nosos programas electorais, dende logo non o van a conseguir, porque a palabra deste goberno ca cidadanía é máis importante que toda a demagoxia que se pode utilizar aquí. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Sestayo. Señor Montes. Ben, antes coa explicación do informe do secretario realmente non caín no básico, co mellor é a pedagogía co exemplo. Hoxe hai unha presentación dunha moción que é repetida neste caso, que é o tema do contrato eléctrico, eso ven a significar que en canto a mocións polo menos se poden presentar nos registros que se queiran hasta que saia o que queremos. En canto á anterior exposición, bueno, eu tratei de enumerar ou tratar de ser positivo ou de facer un resumo de como está a situación desas mocións. Este goberno, como dixen, consideramos fundamental mesmo nas actas se recolle aquelas mocións nas que nos abstivemos onde o argumentario foi a favor, o cumprimento, polo tanto, destas mocións que son compromisos ante a veciñanza adquiridos por este goberno municipal. Pero non podemos deixar de lembrar, como dixen antes, que moitos desos compromisos adquiridos por este pleno están xa en marcha e outros son proxectos que teñen unha temporalidade a medio ou a longo prazo e outras, pois, son mocións que non teñen que ver coa política municipal. Retomando un pouco as intervencións anteriores, e según o tipo de mocións estas que falamos de política que digo que non son de competencia municipal e que parece ser que nunca son do interese dos veciños e veciñas, nós sempre mantivemos que este pleno ten que ser o centro de debate dos veciños e das veciñas, que hai que achegar os debates das políticas que afectan. a todos e a todas, e en ese sentido eu creo que falar do TTIP ou falar do dereito de decidir en este pleno non nos debería extrañar. E é máis, ese tipo de mocións foi precisamente as que máis seguimento tiveron en canto a conexións online. Por lo tanto, interesar aos veciños sí que lles interesa. E puntualizo tamén que en canto ao de ser antes, eu o que me refería é que moitas veces temos que ter coidado co que anunciamos, co que prometemos, co que queremos facer e tratar de temporalizar as cousas e as implementacións e as decisións, porque o que me refería co de Serantes e co de proxecto das beiras rúas de Serantes, que xa sabemos que venden de moi atrás, pero existe no local da Asociación de Veciños un proxecto da beira rúa de Serantes asinado como finalizado para 2015 e asinado por José Manuel Rey Varela e Diego Calvo. Ollo co que se promete, sobre todo estos días. Remato un pouco, pois que aquí outro día comentaba así informalmente con Ana, cuando Ana Rodríguez Masafrede, portavoz de Ciudadanos, cuando presentaba en rolda de prensa esta moción que traía este pleno, e ela decía que falaba de cousas importantes que eran as mocións, e eu dicíalle así medio en broma que importante non son as mocións, sino que moitas veces son as emocións, e con esa emoción colectiva e con esos procesos que sempre tratamos de poñer en valor, que son os procesos participativos do Concello de Ferrol, a mí sí que me gustaría que cuando esté aberto un proceso que, bueno, que nos achegáramos a ese debate directo cos veciños e coas veciñas, que esa indagación que existe, ese debate que existe, pois tratemos de pola acción política tratar de que se convirtan en decisións. Entón, a eso me refería en moitas ocasións, que cando están ese tipo de debates abertos non tratemos de mediante mocións condicionar unha serie de cousas que se poden decidir dende outras instancias. Falaba antes de que exercemos o privilexio, o poder dende esta Cámara, porque é así, porque a Administración está deseñada para que o poder se exerza dende estos muros e non dende outros, e nosotros aquí pois, queremos exercer un pouco así de intrusos e romper esos muros e que sexan outro tipo de decisións, outro tipo de legislación e de procedementos fora do privilexio os que marquen acción política, nada máis. Ben. Para pechar, señora Rodríguez Masafré. Sí, para cerrar, vamos a ver. Yo, a efectos de que creo, por alguna intervención, sobre todo de la señora Sestayo, que aunque él dice que lee todo y efectivamente doy por hecho que lo ha leído, quiero recordar en todo caso, y voy a ser muy breve, no voy a leer toda la moción, por supuesto que no, pero en exposición de motivos lo que decimos es que el objetivo de esta moción, entre otras cosas, ¿eh?, es analizar la marcha de los acuerdos de manera periódica y el grado de ejecución de las mismas, justificando de manera fehaciente de cara a la ciudadanía los acuerdos plenarios y el trabajo que realiza esta corporación. Y después continúo. Acuerdo. Creación dun apartado na página web del Ayuntamiento donde se publique de manera mensual las mociones aprobadas por este Ayuntamiento y el estado de ejecución de las mismas. En ese sentido, deberá figurar al menos fecha de aprobación de la moción, texto aprobado, número de puntos de la moción aprobados y estado de ejecución de cada uno de los puntos, pudiendo ser estos pendiente, en ejecución y realizada. Creo que la transparencia y el hacer lectura de esta moción es sano, más que nada, pues para hacer ver al resto de grupos que todavía no tienen claro o que van a votar en contra, que efectivamente lo que pide Ciudadanos en este caso es un buen gobierno, una transparencia y que efectivamente ese portal sirva para algo más, que además ya está sirviendo, pero sirva para más. Nada más, gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez Masafré. Señora Neiros. Sí, muchas gracias. Bueno, para cerrar, la verdad es que a mí me parece muy lícito. Cada partido puede tener la estrategia que considere oportuna, pero desde luego la estrategia de recurrir a manipular las cosas que aquí se dicen no me parece muy lícita. Yo creo que en cuanto al cumplimiento de informes yo no hablé absolutamente nada. Dije que los informes que había me parecía muy bien, que los respetaba, que era consciente de que si se va al juzgado a pedir la ejecución de estas mociones de poco va a valer. Yo de lo que hablo son de temas políticos. Entonces, primero, no manipulemos. Y desde luego, si la estrategia de este gobierno es siempre que se le ataca, siempre que se siente acorralado, siempre que no tiene justificación de las cosas que hace o no hace, es desviar la atención con ataques al PP, bueno, pues ustedes sabrán. Yo creo que los vecinos que los ven también sacarán sus propias conclusiones. Pero yo creo que un gobierno está para ser responsable y para justificar lo que hace y lo que no hace. Eso es lo que sería un gobierno responsable. Llevamos un año con este gobierno que no se ha cansado desde el primer día. De seguir haciendo oposición desde el primer día. No sé si van a estar así los 3 años restantes que nos quedan. Allá ustedes. Pero los vecinos lo que le va a exigir al gobierno es que haga, no que critique, y no que critique, o que siga criticando al gobierno anterior, porque eso yo creo que ya tiene aburrido a todos los vecinos de Ferrol. Pero ustedes están en su derecho de hacer lo que consideren oportuno. Desde luego, creo que hablar de participación ciudadana por parte de un gobierno que lo que primero hace es venir a un pleno a justificar que no tiene por qué cumplir las mociones que aquí se aprueban, pues a mí, sinceramente, vuelvo a decir, me parece triste y lamentable. Y creo que les quita toda credibilidad en materia de participación ciudadana. Y esa es mi opinión. Y por último, decir que, claro, que se hable de coherencia. Lo que no es coherente es que vengan mociones a este pleno y que el Gobierno vote a favor de ellas para no cumplirlas. Y lo que no es coherente es que este Gobierno, al que podemos calificar del Gobierno de la abstención, porque yo nunca vi un Gobierno que pleno tras pleno se abstuviera moción tras moción, en casi todas las que vienen aquí. Es que ustedes no sé si saben las abstenciones que suman. Y ustedes, cuando se abstienen, ¿qué quiere decir? ¿Que el Gobierno va a cumplir o no va a cumplir? Claro, es que un gobierno sabrá que cuando viene una moción aquí tendrá que tener una opinión sobre lo que va a hacer, si lo va a hacer o no. Pero bueno, evidentemente eso quizás sí que sea coherente con la actuación de un gobierno que día tras día improvisa, que día tras día demuestra que no tiene ni hoja de ruta, ni proyecto, ni idea de lo que va a hacer al día siguiente. Yo, desde luego, después de lo oído aquí, tanto que hablan de coherencia, supongo que serán coherentes y votarán en contra de esta moción. Pues ustedes verán si votan en contra o quizás se abstengan, que normalmente es lo que suelen hacer en todas sus mociones. Con lo cual, nos seguirá quedando la duda de si cada vez que presentemos una moción la van a cumplir o no. Por eso digo e insisto que me parece lamentable y me parece una tomadura de pelo y una falta de respeto a los grupos municipales que un gobierno o vote en contra de esta moción o se abstenga, porque ya puedo adivinar que no van a votar a favor. Moitas grazas. Sometemos a votación por separado destas dúas mocións. A moción número 7 do Grupo Municipal Ciudadanos. Votos a favor? Votos en contra? 14 a favor, 11 en contra. Apróbase a moción. Moción número 9 do Partido Popular para instar ao Goberno Municipal. Ah, abstencións, perdón? Non hai. Gracias, Cebral. 14 e 11 son 25. Moción número 9, moción do Partido Popular. Votos a favor? En contra? 14 a favor, 11 en contra. Se aprueban as dos mocións. Moi ben. Pues pasamos punto número 8. Moción do Grupo Municipal do Partido Popular para a regularización da situación creada no recente nombramiento do xerente de urbanismo. Señora Neiros. La verdad es que por ganas me darían ganas de levantarme y de marcharme. Libertad Porque absoluta. sinceramente, después de ver el voto en contra de un gobierno que ya sabemos lo que opina de las mociones, lo único que siento, y yo hablo por este grupo municipal, es que estamos aquí perdiendo el tiempo. Sinceramente, esa es la coherencia, la participación, el respeto de un gobierno bipartito que carece de mayoría absoluta. Esto es lo que tenemos en Ferrol. Desde luego, lamentable. Voy a defender esta moción por respeto a los que nos han votado a nosotros, porque aquí somos 11 concejales que trabajamos y respetamos el trabajo y que llega aquí a este pleno, incluso el que trae el gobierno o el que no suele traer, ¿eh? O el que no suele traer, porque bastante poco trae, pero por lo menos lo respetamos, no como hace este gobierno. Y sin más, empiezo con la moción. El Grupo Municipal del Partido Popular, la verdad es que quisiera destacar en primer lugar lo que ha sido la gestión de los puestos de personal eventual que este Gobierno ha llevado a cabo hasta la fecha, que se puede casi calificar como de una comedia o de una tragicomedia, porque desde luego tiene su repercusión negativa también, porque creo que es un tema serio y trascendente. Desde que el bipartito llegó, pues desde luego el nombramiento del personal eventual ocupó titulares como nunca en los medios de comunicación y debates plenarios como nunca. Unos nombramientos Que normalmente en cada gobierno se realizan en cuestión de horas desde que se aprueba el acuerdo de los puestos eventuales en cada mandato, pues lo que habitualmente tarda horas, en este caso, pues el nombramiento de los eventuales llevó más de 3 meses. Y quiero recordar que hasta se creó una nueva figura, que era la del cooperante en este mandato. Y es que sabemos que han sido varias las personas que ocuparon puestos de carácter eventual durante meses, en algún caso, prestando servicios laborales para este Concello sin cobertura legal mínima, sin alta en la Seguridad Social, sin cotización, sin retribuciones, en fin. Una situación muy oportuna y propia de un gobierno tan vinculado al mundo sindical. Y también criticamos el nombramiento de determinadas personas en determinados puestos, porque, siempre lo dijimos, ustedes han buscado adaptar siempre los puestos eventuales a las personas que ustedes querían que ocuparan esos puestos. Y nosotros, desde luego, opinamos lo contrario. Y es que son las personas las que se tienen que adaptar a los puestos existentes y a las funciones que tienen que desarrollar. Porque no olvidemos que esas personas que ocupan los puestos eventuales trabajan para todos, cobran de las arcas municipales y tienen que tener, que menos, la formación y los conocimientos mínimos necesarios para desarrollar las funciones propias de cada puesto con profesionalidad. Y este Gobierno lo que hizo para burlar, pues, esos requisitos fue aprobar esa RPT de personal eventual, insisto, para sortear los requisitos de las titulaciones, cuestión también criticada por este grupo municipal. Pues bien, allá por el 2 de julio del 2015, en ese pleno, se incluye la propuesta para la aprobación del número y de las retribuciones del personal eventual. En esa propuesta inicial, quiero recordar que eran 11 los puestos para personal eventual que proponía este Gobierno. Y, en concreto, recordarán que traían la creación de un asesor de promoción económica y de un gerente de urbanismo, infraestructuras y obras. Pues bien, quiero recordar también que el Pleno, ese día, el Pleno, que es el órgano competente, decide modificar esa propuesta inicial y decide el Pleno suprimir el puesto de asesor de promoción económica y, en cambio, decide mantener el puesto de gerente de urbanismo. Un puesto que, por otro lado, sí me gustaría decir que prácticamente todos los gobiernos democráticos municipales han mantenido y, desde luego, desde más allá de los años 80, todos los gobiernos contaron con un gerente de urbanismo por la relevancia y la necesidad de ese puesto. Y desde luego creemos y opinamos que esa necesidad es mayor si tenemos en cuenta cuestiones como que actualmente se está revisando el Plan Xeral de Ordenación Municipal o cuestiones como que también se ha suprimido en este mandato un puesto fundamental, un puesto eventual, como es el de asesor jurídico. Y yo quiero recordar simplemente un artículo, el artículo 104 de la Ley Reguladora de las Bases de Régimen Local. Esta ley dice claramente en este artículo que el número, características y retribuciones del personal eventual será determinado por el Pleno al comienzo del mandato, como efectivamente fue, y que estas determinaciones solo podrán modificarse con motivo de la aprobación de los presupuestos anuales. Que, por cierto, por si alguien no se ha enterado, los del 2016 no es que no se hayan aprobado, todavía no se han presentado. Al igual que tampoco hasta ahora se ha modificado la RPT para modificar el puesto eventual creado, el del gerente de urbanismo. Y como todos sabemos también, ese puesto lo ocupó inicialmente el actual concejal de servicios. Fue el primer gerente de urbanismo, un nombramiento que efectivamente nosotros criticamos y un nombramiento que efectivamente, y es un hecho objetivo, recaía sobre un miembro también de la candidatura del Partido Socialista. Y sorprendentemente esa política de, desde luego tenemos que calificarlo como de amiguismo y de colocación, pues de amigos y de afines, no había hecho más que empezar en aquel momento. Hace unos días se hace público, no porque el Gobierno nos lo hubiera hecho público a nosotros, sino porque nos enteramos por los medios de comunicación, el nombramiento del nuevo gerente de urbanismo después de que quedara vacante al ocupar el actual Responsable la concejalía. Pues hace público el nombramiento y lo curioso es que el Gobierno manifiesta que la persona nombrada como gerente de urbanismo no va a ser gerente de urbanismo, va a ser asesor de promoción económica, un puesto que no existe y que el Pleno dijo que no tenía que existir en su momento. O sea, los hechos objetivos son que se nombra como gerente de urbanismo a una persona que es diplomada en relaciones laborales, que me gustaría saber qué tiene que ver con urbanismo, infraestructura y obras y servicios. Un puesto que, por tanto, una persona que, por tanto, carece de formación, de experiencia, de méritos que acrediten una competencia profesional mínima para desarrollar ese puesto. Pero es que lo más grave son las declaraciones públicas del Gobierno, que manifiesta que esta persona, es decir, el gerente de urbanismo, no va a desarrollar las funciones propias del gerente de urbanismo. Es que, claro, casi parece un trabalenguas lo que estoy diciendo, pero es que, en fin. Pero es que aún encima llegamos a una comisión de urbanismo en la que el grupo municipal del Partido Popular pregunta a los responsables de urbanismo, de obras, de servicios, cuáles son las funciones que el gerente de urbanismo va a tener en urbanismo, en obras y en servicios. Y la contestación de todos y cada uno de ellos es que ninguna. Claro, entonces, esto o es una broma o es una burla o qué clase de chiste es este. Porque la pregunta que además hemos hecho por escrito es: ¿qué funciones va a desarrollar esta persona que ocupa un puesto de gerente de urbanismo y que en su nombramiento pone textualmente que desarrollará las funciones propias del cargo de gerente de urbanismo, infraestructuras y obras? Pero es que esta persona percibe 33.000 euros al año. ¿Por hacer qué? Es lo que me gustaría saber, qué va a hacer esta persona para este gobierno. En definitiva, el gobierno decide nombrar a una persona que carece de formación y experiencia para un puesto en concreto, que el mérito supongo que sea, pues, que también es, como el anterior, miembro de la candidatura del Partido Socialista, pero lo más grave no es esto, lo más grave es que se nombra a sabiendas de que no va a desarrollar ninguna función propia del cargo que va a ocupar y por el que va a cobrar. Y aún encima se anuncia que va a hacer funciones de otro puesto que no existe, que el Gobierno no puede crear porque es competencia de este Pleno y que además este Gobierno no tiene ni siquiera la poca vergüenza de públicamente presentarlo como asesor de promoción económica cuando no existe ese puesto ni ese nombramiento. Yo insisto, creo que es una burla total a la legalidad. Lo que este Gobierno hace es lo que le sale en gana, ignorando los procedimientos, ignorando los acuerdos plenarios y, desde luego, con un único objetivo, que es pues colocar a las personas que les interesa nada más que al Gobierno. Yo, desde luego, nosotros defendemos la importancia de un puesto como el gerente de urbanismo, que este Gobierno defendía hasta un buen día. Este Gobierno defendió el puesto de gerente de urbanismo hasta el día que cesó la anterior persona que ocupaba la gerencia de urbanismo. Porque en el momento en el que el anterior gerente de urbanismo dejó de serlo, había que buscar a otra persona que colocar. Pero claro, no encajaba en la gerencia de urbanismo y había que buscar otro puesto afín. Entonces, ¿aquí qué priorizamos? ¿Colocar a un colega o priorizamos los intereses de Ferrol? Priorizamos los intereses de Ferrol cuando decidimos que un puesto de gerente de urbanismo deja de ser importante cuando ya no nos interesa ocuparlo por una persona determinada. Porque la coherencia es que si antes, hace un año, era importante el puesto de gerente de urbanismo, ¿por qué hoy no es importante el puesto de gerente de urbanismo? ¿Por qué es más importante el asesor de promoción económica? Porque eso nadie lo ha dicho. ¿Qué ha cambiado? Además de que se ha quedado vacante ese puesto. Que alguien nos lo diga y que alguien nos diga cuáles son las prioridades de este Gobierno. Pero, desde luego, lo que sí tenemos claro es que las prioridades de este Gobierno no son los vecinos. Es, insisto, lógico que un puesto eventual, solamente existe un puesto eventual, el de gerente de urbanismo, no el asesor de promoción económica. Y ese puesto de gerente de urbanismo tiene que ser ocupado por una persona que cumpla un mínimo de conocimientos, de experiencia y de méritos para ello. Y si ustedes lo quieren cambiar, cámbienlo por los procedimientos correspondientes. Por cierto, les recuerdo que solamente pueden cambiar ese puesto con la aprobación de los presupuestos, del cuento del lobo de los presupuestos de Ferrol, de esos que vienen y que nunca dan venido. ¿Cómo vamos a creerles el día que vengan? Pero vuelvo a decir, desde luego, una falta de respeto absoluto. Solo hay un puesto, que es el de gerente de urbanismo. No existe el puesto de asesor de promoción económica. Si lo quieren crear, créenlo. Pero mientras tanto, desde luego vamos a defender la legalidad y los procedimientos legales. Y todo esto, desde luego, pinta cualquier cosa menos legal y regular. Y por eso, como no vamos a aceptar una ilegalidad inadmisible, yo creo que esto es una auténtica chapuza propia de un gobierno chapucero y desde luego les pido que empiecen a actuar con seriedad, con responsabilidad, dejen de obligarnos a traer a este pleno actuaciones como estas, que no son más que el ejemplo de lo que no se debe hacer nunca en un ayuntamiento. Empiecen a hacer las cosas bien, que es simplemente lo que le pedimos. Hagan las cosas bien, prioricen los intereses de la ciudad y dejen a un lado sus compromisos con su partido, porque el Concello, desde luego, no es una oficina de colocación, nada más. Muchas gracias, señora Neiros. Señora Rodríguez Masafret. Sí, muchas gracias. Bien, en primer lugar, sí también decir que Ciudadanos iba a recordar o a afear en el momento que la decisión tomada por este gobierno este verano se pudiera realizar, que entendíamos que era efectivamente junto con la aprobación de los presupuestos y cuando intentase el gobierno efectivamente cambiar o modificar ese cargo. En todo caso, y habida cuenta que efectivamente el Partido Popular presenta una moción en ese sentido, yo lo que voy a decir es, y lo tengo muy claro y además después de casi un mes aún así sigo indignada, ¿no? A ver, como dice la señora Aneiros, no es una broma ni es una burla, es una vergüenza. Las cuatro sílabas, vergüenza, tres, perdón, ¿eh? O vergonzoso, que son cuatro. El comportamiento que ha mantenido el Partido Socialista, y digo el Partido Socialista y no por nada, sino porque además su socio de gobierno, el señor alcalde, se ha manifestado ante los medios que ha sido una decisión unilateral del Partido Socialista, con lo cual lo que tengo que decir es afearles la conducta. No ha sido normal todo el desarrollo y el nombramiento de ese puesto. Efectivamente, la señora Neiros ha mantenido y ha explicado una breve historia de todo cómo ha ido ocurriendo, pero bueno, en fin, es que ha sido esta última decisión desastrosa y vergonzosa, vergonzosa. También tengo que decirles a los señores de Ferrol en Común que, al fin y al cabo, son tan cómplices por omisión como por este nombramiento como sus socios de gobierno. Y les quiero recordar que no vale todo para seguir gobernando, que hay veces que las cosas tienen que pararse y en el momento justo y preciso. Y creo que es este, además. Cuando ustedes, en una moción que va a verse posteriormente, están exigiendo para la dirección de Navantia principios de transparencia, de mérito y de capacidad, yo es que les apoyo, pero es que me parece poco coherente que encima presenten ustedes la moción cuando en su propio ayuntamiento no son capaces de elegir y hacer los nombramientos con los principios de transparencia, mérito y capacidad. Me parece vergonzoso. Y es indignante, porque ustedes han creído que este concello, lo que dice la señora Martina, es un cortijo o es una agencia de colocación personal. Y miren, no es ni una cosa ni la otra. El Concello, quiero recordarles de Ferrol que están jugando con dinero público y no es ninguna broma, y tienen que hacerlo con responsabilidad. Y por tanto, lo que les voy a exigir es que asuman esa responsabilidad de manera inminente y que cesen ese nombramiento. Porque desde julio del 2015 vengo recordándoles que deben respetarse los principios y los criterios de transparencia, mérito y capacidad. Y vengo diciendo, y lo he dicho muy claro también en este pleno, que las personas tienen que ser, no deben adecuarse las personas a los puestos, sino que los puestos a las personas. Y sin acritud en absoluto hacia la persona que ha sido nombrada como nuevo gerente, manifestar que es incuestionable, porque no es contra la persona, pero sí objetivamente tengo que decir que es incuestionable, que un técnico en relaciones laborales no tiene conocimiento objetivo, ni capacidad ni conocimientos para ser gerente de urbanismo. Queremos una administración municipal que trabaje al servicio de los ciudadanos y nos parece caprichoso y partidista lo que están haciendo. Por último, también manifestar, efectivamente, así como también manifestó el señor alcalde hace poco ante los medios de comunicación, Que compartimos el criterio del señor alcalde de que es necesario un gerente de urbanismo. Y voy a citar sus propias palabras cuando dijo que urbanismo necesita un apoyo técnico donde hay más riesgo de imputaciones. Esta área siempre tuvo asesores y creo que sería bueno que mantuviese ese asesor. Bien, Ciudadanos también lo cree y, ya digo, vergüenza debería darles de haber hecho lo que han hecho en estos días de vacaciones. Gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez Masafré. Señor Rivas. Grazas, señor alcalde. Ben, eu brevemente decir que xa o expuñemos no pleno no que vostedes trouxeron aquí as persoas que consideraban precisas para desenvolver os seus traballos de asesoramento a este goberno municipal. Consideramos que isto é unha responsabilidade súa que a deben asumir en función das necesidades que vostedes consideren que teñen para desenvolver o traballo de goberno desta cidade. Naquel momento lles propuxemos a posibilidade de que, si consideraban necesario o incremento do número de asesores neste Concello, fixérano como vostedes consideraran preciso, mantendo exclusivamente como único criterio o custe económico deses asesores, de maneira absolutamente lexítima, pero pola súa vontade exclusivamente decidiron suprimir un deles na proposta que vostedes traían de maneira inicial e nos seguimos a manter o mesmo criterio. Vostedes saberán cales son as súas necesidades, vostedes saberán cales son os seus obxectivos para esta cidade, vostedes saberán onde teñen máis ou menos carencias para desenvolver o seu traballo e é a súa responsabilidade tomar este tipo de decisións. En todo caso, eu e xa desde un punto de vista parcial, no sentido que é unha opinión do Bloque Nacionalista Galego, creo que a área de urbanismo é un ámbito que necesita unha componente de coñecemento amplo, sobre todo na situación na que se atopa nesta cidade respecto de moitas cuestións que teñen que ver co seu desenvolvemento territorial. Eu creo que o exemplo do plan xeral e o estado de tramitación no que se atopa é un deles, pero existen moitos aspectos a nivel urbanístico nesta cidade que sería preciso tratar de maneira pormenorizada. En todo caso, se si vostedes consideran que non teñen esa necesidade, é a súa responsabilidade e nos ímonos abster nesta proposta. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Díaz. Ben, antes se decía e se tachaba de lamentable a actuación do goberno. Eu, bueno, utilizando a mesma palabra, non podo máis que decir que o que me parece lamentable é a actuación da oposición con este tema dende o primeiro día. Lamentable porque dende o primeiro día esta oposición que temos enfrente, na bancada de enfrente, amasou a súa vontade de emponzoñar a vida política municipal con este tema. Unha actuación lamentable e miserable. E miserable. Porque ademais o fai confundindo intencionadamente a cidadanía. Porque é certo que en determinados ámbitos se poden facer afirmacións ou facer argumentacións que ás veces non se aproximan á realidade por descoñecemento. Pero de quen ata o día anterior tiña responsabilidade de goberno, tiña responsabilidade destes temas e que ademais, tanto que se fala de perfis profesionais, quen en casos concretos ten un perfil profesional no que se presupón un coñecemento da legislación por riba do que é a media, cando se fan determinadas afirmacións se fan intencionadamente sabendo que non se corresponden coa realidade. E se confunde intencionadamente a cidadanía. Eu me pregunto, en primeiro lugar, teño aquí, non quería alargarme moito, pero bueno, fixen aquí unhas anotacións respecto do que se dixo, ademais do que tiña pensado de decir. O Partido Popular levou este tema, porque como se fixo mal dende o primeiro día, e seguramente non se fixo todo ben que se debería, pero non polo que dixo o Partido Popular, o Partido Popular levou este tema ata o xulgado. E o xulgado se pronunciou sobre ese tema. E se pronunciou dunha maneira clara, dicindo que estaba ben feito ou que estaba mal feito, onde había razón e onde non había razón. Pero o Partido Popular emponzoña, revolve, leva as cosas ao xulgado e cando non lle dan a razón, tararí que te vi. Eu remito ao Partido Xulgado a que se lea a sentencia do xulgado respecto dos eventuais. O que di, o que está ben feito e o que non se fixo ben. As consecuencias do que se fixo, as consecuencias do que se deixou de facer. Eu me pregunto, cales son as funcións do xerente de urbanismo? Onde están? Cales son? Porque eu non sei cales son. Porque resulta que neste Concello non están esas funcións e nunca estiveron esas funcións. De feito, eu me pregunto tamén, cal é o perfil preciso para ser xerente de urbanismo? Porque resulta que se di este posto hubo no Concello dende os anos 80, pero cando se pregunta en Recursos Humanos deste Concello e que titulación tivo a xente que ocupou ese posto, se di é que nunca se pediu ningunha titulación. Ah, agora sí que é moi importante o perfil da titulación dun posto que non está ben claras as funcións e que ademais, de acordo coa lei, ten moi limitada as funcións que pode exercer. Porque eu atrévome a decir, neste Concello, independentemente de como se chamara, nunca houbo xerente de urbanismo. Nunca. Nunca. Porque as funcións de xerencia están moi claras, moi delimitadas. Eu me atrevo a decir que esas funcións de xerencia, que, bueno, eu creo que se non invito a xente a que busque en internet cales son, no ámbito da empresa e no ámbito da administración pública nunca foron exercidas por personal eventual. Porque aquí se confunden os términos, se fala de mérito, capacidade, etc. Estamos falando de persoal eventual, regulado expresamente na lei, limitado cuantitativamente e regulado cualitativamente. E se confunde porque interesa utilizar demagóxicamente este tema. Porque en despois, ademais, prefire mutilar a definición de corrupción para facer outro tipo de acordos. Ese é as leccións, quen nos dá leccións. Eu vou utilizar de exemplo o que sucede noutras administracións tamén. Na Diputación da provincia, bueno, eu creo que sirve de exemplo como se fan as cousas noutros sitios, no que ademais, como en algún deles goberna o Partido Popular, asumo e entendo que se fan as cousas requete ben, excelentemente ben. Na Diputación da provincia existe personal eventual coas características de técnico, administrativo e auxiliar. E xa se acabou. Porque o personal eventual, por definición, ten reservadas función de asesoramento e confianza especial, non outras. Non outro tipo de funcións executivas. Non pode haber un asesor xurídico persoal eventual, nin un xerente personal eventual, salvo que así se especifique e se regule, porque as funcións que ten están reguladas por lei. E aquí nunca se fixo esa regulación. Na Xunta, o persoal que está na Xunta como persoal eventual ten o perfil adecuado ou non? Pois non o sabemos, porque realmente como non é público, nin é necesario, nin é cuestión ese tipo de titulación, pois non se sabe se te reúne o perfil ou non, non é cuestión de debate. E se fai unha distinción entre persoal asesor, persoal de apoio, e únicamente se especifica aqueles que teñen o posto de xefe de gabinete ou de xefe de prensa, porque sí que teñen unhas funcións executivas respecto do resto de persoal eventual, non sobre o resto do persoal funcionario. E eso así é como está publicado. En cambio, se collemos o persoal directivo da Xunta, dos organismos dependentes da Xunta de Galicia, atopamos xerente da Antega, xerente da Axencia Galega de Emerxencias, xerente, directora, xerente, etc. Xerentes e directores, postos de alta dirección para aqueles entes ou organismos autónomos dependentes da administración pública, na que existe unha figura específica e na que existen unhas funcións específicas de xerencia. Pero aquí se confunde todo. E aquí eu me pregunto, as persoas que están nomeadas polos grupos teñen o perfil axeitado? Ah, son administrativos. Teñen o perfil axeitado. Cales son as funcións que teñen de desempeñar? Cales son o perfil que ten que desempeñar? Pois do mesmo xeito que o resto, porque o persoal eventual se recolle todo el, o do goberno e o do que ten asignados os grupos pola mesma normativa, é persoal de asesoramento de confianza e asesoramento especial. Non hai unha distinción entre o que nomean os grupos e o que nomean o goberno. Non hai ningunha distinción. E podemos discutilo no marco do goberno, discutilo coa oposición, discutilo públicamente. Se é máis preciso un asesoramento de confianza ou especial no ámbito do urbanismo, no ámbito dos servicios, onde temos pendentes municipalizar moitas cousas, onde temos pendentes moitos problemas con concesións, etc., no ámbito da promoción de emprego, onde a cidade ten os índices de desemprego máis elevados de Galicia, no ámbito que sexa. Podemos entrar a facer esa discusión e seguramente cada quen terá unha opinión onde é máis preciso ese asesoramento. Pero, como decía, neste caso, o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, é unha decisión do goberno, que adopta o goberno no marco da súa discrecionalidade, porque son postos discrecionais que cesan no momento en que cesa o goberno, que non teñen recollida en ningún sitio ningún tipo de perfil, e que ademais se pon en dúbida miserablemente, como se puxo no pasado, o perfil da persoa nomeada, cando en realidade o que se pretende é botar esterco na vida política, intencionadamente, insisto. E cando despois resulta que nos atopamos con que se fala da adscripción política de quen é nomeado. Eu recordo que o secretario xeral do Partido Popular, antes de ser secretario xeral do Partido Popular, antes de ser deputado do Partido Popular, ocupou postos no gabinete da Consellería e no gabinete do Concello. É dicir, polo seu perfil profesional. Foi nomeado polo seu perfil profesional. Por favor, terán dereito a réplica. E máis, nin o vou poñer en dúbida. A cuestión é que se confunde mérito e capacidade e como se acredita ese mérito e capacidade para o acceso á función pública co que ten que ver co persoal eventual de confianza, no que ademais do mérito e da capacidade e do perfil que ten que evaluar quen nomea, ten que haber unha componente de confianza para un asesoramento político e así está recollido en toda a legislación. E falar de outra cousa é enganar intencionadamente, ademais. Sabemos tamén de casos que tiveron moito bombo na prensa, por exemplo, de secretarios xerais de Novas Xeracións do Partido Popular ocupando, antes de chegar á vintena de idade, cargos de asesoramento político en aras ao seu fantástico perfil profesional que construíron con moita posterioridade. Pero cando o que se pretende é confundir, pois bueno, ademais xa digo intencionadamente. E vou rematar xa con dúas cuestións. Se tan importante era para o Partido Popular a figura do xerente do urbanismo, eu me pregunto por que non aproveitou a súa estancia no goberno para crear un posto de xerente de urbanismo para que o que se fixese unha oferta pública de emprego e se cubrise con persoal funcionario. Eso sí, despois de pasar unha proba de mérito e capacidade e acreditar o seu perfil. Definir cales eran as funcións que ia desenvolver, definir cales eran os requisitos para acceder a ese posto e despois dotalo oportunamente. Con persoal funcionario, non con persoal eventual. Non con persoal eventual, para facer o que non pode facer. Porque, insisto, está regulado na lei, cuantitativamente e cualitativamente. E todos o sabemos, pero algúns preferimos ou prefiren enganar intencionadamente a xente, porque interesa sacar rédito electoral da miseria. Nada máis. Moitas grazas, señor Díaz. Señor Montes. Bueno, brevemente e un pouco recurrindo á Lei 2/2015 de 29 de abril de Emprego Público de Galicia do legislativo actual galego, simplemente sobre o persoal eventual decir o que, bueno, xa se repiteu aquí, que teña unha condición de persoal eventual aquelas persoas que en virtude do seu nomeamento con carácter non permanente só realizan funcións expresamente cualificadas como de confianza ou de asesoramento especial. En virtude a iso, este é un nomeamento que corresponde o sea, que exerce o Grupo Socialista en función desas funcións expresamente de confianza dentro das súas áreas de goberno e nos mantemos a súa decisión. Moitas grazas, señor Montes. Señora Neiros. Bueno, yo voy a hablar con tranquilidad y voy a recordar palabras como estiércol, miseria, emponzoñamiento. Eso es lo que dice el concejal del Gobierno del PP, por supuesto. Y nuevamente la estrategia del ataque. Siempre es mejor defenderse atacando que justificando lo que está mal hecho. Una vez más caen en su propia trampa. Mire, yo no riño, señor Díaz. Yo no sé si usted piensa que somos tontos. Desde luego, por los vecinos, que son muchos, los que la mayoría no son tontos y pueden entender perfectamente cuál ha sido su discurso y cuál ha sido el nuestro. Usted viene aquí a decir que qué funciones se le tiene que exigir a un gerente de urbanismo. Mire, es que yo no sé si usted me está tomando el pelo cuando ustedes hace unos meses, señor Díaz, aprobaba, digo, le estoy preguntando entonces por eso, digo, si no sé si me está tomando el pelo, cuando habla de cuáles son las funciones del gerente de urbanismo, cuando ustedes hace unos meses aprobaban una RPT en donde dice que las funciones del gerente de urbanismo, infraestructuras y obras son funciones de asesoramiento en infraestructuras, servicios y medio rural. Yo no sé si usted me lo está preguntando, es que lo hizo usted. No sé si se dio cuenta. Yo le estoy diciendo cuáles son. Primero, déjeme terminar. Primero, estas son las funciones. Primero, sí que se presentó un recurso, por cierto, que fue estimado y podemos valorar y hablar de ese fallo. Creo que no le interesa a nadie de los que estamos aquí. Hombre, si quiere hablar de cuestiones técnicas, yo voy a lo que le interesa y a lo que entienden los que nos pueden estar oyendo. Usted dice, se pregunta, ¿cuáles son las funciones de un gestor, o sea, de un gerente de urbanismo? Bueno, yo le digo cuáles son actualmente. Segundo, yo puedo opinar y decir, creo que una persona diplomada en relaciones laborales no es la persona más adecuada profesionalmente, y no estoy hablando personalmente de una persona en concreto, estoy hablando de la formación. No creo que una formación de un diplomado en relaciones laborales sea la más adecuada para ocupar funciones de asesoramiento en materia de infraestructuras, servicios y medio rural a este gobierno. Pero hasta ahí podemos dejarlo. Pero usted me toma el pelo cuando me habla de cuáles son las funciones de un gerente de urbanismo, cuando este gobierno ha tenido la desfachatez de nombrar a un gerente de urbanismo diciendo que no va a hacer funciones de gerente de urbanismo. Entonces, mi pregunta es, ¿qué caráis le importa cuáles son las funciones de un gerente de urbanismo si esta persona no va a hacer funciones de gerencia de urbanismo, ni de infraestructuras, ni de obras, ni de medio rural? O sea, ¿qué clase de broma es esta, señor Díaz? Es que ahí está el tema. Es que ustedes manipulan permanentemente. Ustedes solo saben insultar al Partido Popular. Sigan por ahí. Es que esa es su estrategia. Pues oye, me parece muy bien. Nosotros trabajamos y defendemos que las cosas se hagan bien y no se están haciendo bien. Porque cualquier vecino puede entender que si hay un puesto eventual que va a cobrar 33.000 euros anuales, que se llama gerente de urbanismo, infraestructuras y obras y que tiene un nombramiento firmado por el alcalde de Ferrol, que no es del Partido Socialista, y que pone que las funciones de esa persona serán las propias del cargo, hombre, entiendo que ese cargo, señor Díaz, tendrá que ver con urbanismo, infraestructura, obras, servicios. Yo no creo que esté diciendo ninguna barbaridad, ¿verdad? Ahora, si usted quiere seguir hablando de cuáles eran las funciones de los anteriores gerentes y dónde estaban escritas, mire, sígalo haciendo. Pero es que ustedes han nombrado a un gerente de urbanismo diciendo que iba a ser asesor de promoción económica. De eso no ha hablado, ¿verdad que no? De eso no le interesa hablar. Un gerente de urbanismo, infraestructuras y obras que hace funciones distintas de las que pone su nombramiento, yo desde luego creo que no puede cobrar sus retribuciones. O sea, ¿usted cree, si estuviéramos nosotros gobernando, que apelaría a la autonomía, a la discrecionalidad del gobierno para nombrar a una persona que va a hacer, reconocido por el gobierno, funciones que no le corresponden? Es que lo grave no es que haga otras funciones, es que no va a hacer las que le corresponden. Y eso es una tomadura de pelo y una desvergüenza que ustedes digan eso públicamente. Porque esto, efectivamente, tenemos que volver a decir que no es el cortijo de nadie, ni la casa de nadie, sino la casa de todos. Y todos los ferrolanos pagan esos 33.000 euros que salen de su bolsillo. Y lo único que estamos pidiendo no es que no nombren a un miembro de su candidatura. Hagan lo que quieran, están en su derecho de nombrar a quien quieran, aunque lo podemos decir. Lo que estamos pidiendo es que hay un gerente de urbanismo que tiene que ser ocupado por un profesional, ¿vale? Y lo que no vamos a tolerar es que se nombre a un gerente de urbanismo diciendo que va a ser asesor de promoción económica. ¿Pero qué cachondeo es este? Es que ya está bien, ¿vale? Entonces usted hable de lo que quiere, de lo que quiera, del secretario xeral del Partido Popular de Galicia, que cuando fue nombrado en el gabinete ni siquiera era afiliado del Partido Popular. Mire usted, qué curioso. ¿Eh? Y es licenciado en periodismo, un licenciado en periodismo en un gabinete. Será una cosa muy llamativa. Será muy llamativo que no cumplía con los requisitos de formación. Pero bueno, que no voy a entrar en ese debate, señor Díaz, que a usted es el que le interesa. A mí lo que me interesa es que justifique, señor Díaz, que usted es el responsable de recursos humanos, aunque, insisto, el nombramiento lo firmó el señor alcalde, que es su competencia, que justifique cómo usted va como gobierno a pagar las retribuciones de una persona que tiene un nombramiento para hacer funciones en urbanismo, infraestructuras, obras y medio rural, ¿cómo le va a pagar si no va a hacer esas funciones? Eso es lo que nos gustaría saber, ¿vale? Y si considera tan oportuno un asesor de promoción económica, Cambien, modifiquen los eventuales. Claro, el problema es que tienen que aprobar los presupuestos y ahí ya se encuentran con el gran problema, porque es que llevan casi un año para aprobar los presupuestos del 2016 y, como no son capaces, pues vamos apañando a ver si no se entera nadie, porque, por cierto, ni siquiera han venido a dar cuenta a la comisión informativa correspondiente de este nombramiento. No fuera a ser que les pusiéramos los colores. Pero bueno, mire, desde luego le vuelvo a decir, me parece una vergüenza. Si usted quiere seguir hablando de otros cargos, siga hablando. Si quiere seguir hablando del PP, siga hablando, está en su derecho. Yo, desde luego, lo puedo respetar. Pero yo le digo, usted es gobierno, igual que se lo dije antes a su compañera, ustedes son gobierno, justifiquen las cosas que hacen bien y las que hacen mal. Y, desde luego, las que hacen mal, rectifíquenla, que es lo que le estamos pidiendo, porque, desde luego, esto no es mal. Esto es, insisto, una falta de respeto y una tomadura de pelo a todos. Pero eso, en cambio, no le interesa mencionar. Y, por cierto, simplemente, yo supongo que la ausencia de algunos concejales de este pleno responderá a la coherencia de algunos. Solo espero que aquellos que públicamente se han manifestado también sean coherentes o, si no, tendremos que definirlos nuevamente de incoherentes. Moitas grazas. Eso decir que é o meu amigo e camarada Miguel Tellado, licenciado en Ciencias Políticas, non é xornalista. Señora Rodríguez Masafré. Sí, voy a ser muy breve. Vuelvo a repetir que esta moción, bueno, y el hablar de un tema como es este, me causa indignación y, por tanto, aunque voy a ser brevísima, voy a decir que en Ciudadanos preferimos la regeneración frente a la arbitrariedad. Entonces, hablar de lo que está mal hecho es que me parece increíble. Mal hecho, habrá muchísimas cosas mal hechas hasta la fecha. Ahora, esto también está mal hecho. Entonces, cuando aprendan a reconocer que la palabra regeneración significa cambiar los usos y los hábitos que hasta ahora se han ido produciendo en los partidos políticos, creo que es una reflexión que les conviene hacer y entonces confundir a la gente. Yo es que soy de letras, ¿sabe? Entonces la diferencia entre ser de letras y ser de ciencias, y yo creo que un cargo de un gerente de urbanismo va por ciencias. Ya no digo nada más. No, sí. Y es que sí, porque tiene que ser mínimamente arquitecto, tiene que ser una persona que comprenda y sepa objetivamente. Sí, es una barbaridad increíble la que han hecho ustedes, no la que estoy explicando yo. Lo que es una barbaridad es que se crean que esto es su agencia de colocación, es su Vamos a manter a orde do debate, Eso por favor. es la barbaridad, ¿sabe? Sí, totalmente, estoy de acuerdo. Con lo cual, regeneración frente a arbitrariedad. Y ya no digo nada más. Moitas grazas, señora Rodríguez Masafré. Non? Señor Díaz. Eu simplemente podo decir que o concepto de regeneración de Cidadáns eu personalmente non o comparto. As probas nos mito no que temos vivido estes últimos días. Hoxe, bueno, mañá, hai un candidato á presidencia de goberno que vai contar cos votos dun partido político, un candidato á presidencia do goberno que ten detrás de sí un bagaxe incuantificable en aras da regeneración política. E volvemos ao tema. Eu me pregunto, entón, porque faime un pouco de risa. Entendo que o xerente de urbanismo ten que ser un químico. Entón estaríamos acertando no nomeamento, porque o anterior xerente de urbanismo era químico. No seu momento se explicou que o requisito era que fose A1. Ese era o requisito. Entón daba igual que fose químico ou fose licenciado enxeñeiro en minas, en montes ou o que fose. Era químico. En valía. Por outro lado, vexo que o criterio é que sexa Por favor. O criterio é que sexa de ciencias. Entón, pode ser químico ou pode ser de ciencias. Entendo que non podería ser xerente de urbanismo un licenciado en Dereito con cun máster en planificación urbanística. Non sería suficiente. Xa digo, como non están explicitados en ningún sitio cales son os perfis, o requisito de acceso, porque é un persoal eventual e polo tanto non existe esa consideración, queda en aras de quen nomea considerarse a persoa que nomea cumple os requisitos ou non para o que pretende nomear. E polo tanto, todo o que se fai fora desa cuestión é confundir, xa digo intencionadamente. E repito, os calificativos ou os sustantivos que utilicei anteriormente, porque o Partido Popular non ten problemas en falar de vergüenza, desvergüenza, lamentable, tomadura de pelo, etc. E simplemente, como confunde un esforzo de guardar a forma por máis que o fondo sexa miserable, entende que todo vale. Eu insisto, e se decía aquí, estamos falando dun cargo de persoal eventual que ten asignadas por lei reservadas funcións de asesoramento. especial ou político e que non pode facer outras cousas que están reservadas a persoal funcionario. Aquí, xa digo, as funcións de xerente, as que hai dese posto de xerente de urbanismo, son as que puxo este goberno cando se fixo esa relación de postos de traballo, que ni sequera era necesario. Pero son as que hai. Antes deso non había ningunha, con lo cual non podemos saber se quen estaba nomeado tiña ou non o perfil, nen se facía ou non o seu traballo, porque non se sabía cal era o traballo. Simplemente, xerente de urbanismo. E sabemos que aquí podemos atopar en simplemente a representación que temos aquí criterios tan diferentes como se ten que ser de ciencia, se ten que ser un químico ou se ten que ser outra cousa. E se falaba do compañeiro Tellado, que simplemente poño de exemplo de moitos outros casos en que o que se nomea, e me parece ben, porque é a figura que está así, en base a confianza, que se falaba de xefe de gabinete ou xefe de comunicación cando, bueno, xa comentaba o alcalde, o que é licenciado en Ciencias Políticas, non ten nada que ver co que é a información. Ou temos outro tipo de cargos políticos cun poder executivo moi grande, e eso sí que a mellor é moi preocupante, no que, bueno, todos temos coñecido a través da prensa a dubidosa bueno, a dubidosa, xa non vou poñer en dúbida a credibilidade, pero sí polo menos a idoneidade para o posto, como, por exemplo, o director da Guardia Civil. Pero o que interesa, insisto, en Pozoñar. E despois se levan as cousas ao xulgado, e se non nos dá razón, a xente non lle interesa o que di o xulgado. O interesa traelo ao pleno, leválo ao xulgado, pero se non di o que quero o xulgado, entón xa non interesa a ninguén. Insisto, o nomeamento cumple escrupulosamente a lei. Hai turnos de intervención e de réplica. Cumple escrupulosamente a lei. Algo que seguramente non se cumplía no pasado e que espero que, ademais, no futuro, na medida en que se modifiquen os anexos de persoal que acompañan esos orzamentos, toda esa documentación e todos esos postos se adecúen realmente para que no futuro non ninguén teña a osadía de utilizar intencionadamente este tema para demagóxicamente sacar rédito electoral, sen ter razón, además quen o fai o sabe, para que non se poda utilizar no futuro no mesmo sentido. Nada máis. Moitas grazas, señor Díaz. Pero vamos a respetar os turnos. Cando sea o turno do Partido Popular, interve se queres. Señor Montes. Bueno, eu creo que este debate é un debate fondo que habería que dar en outros ámbitos, en outros lugares, en outras administracións, se queremos ir a un debate xenérico. Aquí estamos caendo no específico e eu considero que todas estas cuestións relativas á función pública, aos empregados públicos e as funcións de xerencia deberían ser, si debe existir ou non os perfiles curriculares, se unha función de xerencia debe existir, debe ser prestada por un personal funcionario, como si sucede en outras administracións, sin ir máis lonxe, algunha que tenen a súa sede en Ferrol, como pode ser a Universidade da Coruña, que ten unha xerencia. Ese debate hai que dalo donde se dá, que son os legislativos, e eu creo que debería tanto o Goberno Central como o Goberno Autonómico en ese sentido levar ese debate. O dito anteriormente na nosa exposición é un nomeamento que corresponde ás áreas de goberno do Partido Socialista e en función do perfil de confianza que les consideren, pois nosotros ese debate no específico non imos a dalo, pero si se quere afondar no xeral, pois cando queirades. Moitas grazas, señor Montes. Señor Evia. Por alusiones, ¿eh? Bueno, tranquilo. No, gracias. No, bueno, le voy a decir. Tardaste tanto en decir lo que creí que no lo ibas a decir. Pero la verdad es que mientes hasta cuando hablas de la titulación. Y te lo dije la primera vez hace meses. ¿Entiendes? El anterior gerente del área de medio ambiente y urbanismo, de medio ambiente y urbanismo, no es químico, es licenciado en biología, con amplia experiencia en el terreno del medio ambiente. Y como yo era el concejal delegado del área y tenía la competencia para ordenar, organizar mi área, preferí, viendo la RPT de este concello que todos conocemos, preferí, como tenía cubierta la plaza de la asesoría jurídica, preferí que el gerente fuese especialista en medio ambiente. Como yo podía organizar el área, lo pude escoger. ¿Entiendes? No tuve que ausentarme de ningún pleno para no votar en contra de lo que yo creo, como está haciendo ahora mismo la concejala de urbanismo. Y simplemente, si yo fuese tan malo, Tan malo como tú, yo diría que si antes, porque en su momento el gobierno eligió suprimir la plaza que ahora quiere cubrir y mantenerla de urbanismo. Y ahora no, ahora de repente aparecen los problemas y se cambia. Pero como soy tan malo, no lo voy a decir. Muchas gracias, señora Levia. Señora Neiros, brevemente, por favor. Sí, brevemente, después que, bueno, se hiciera esta puntualización. Yo, señor Díaz, nuevamente ustedes siguen en su mundo del emponzoñamiento, como usted dice, de los ataques al PP, de tal. Mire, aquí solo ha quedado una cosa clara, que es, había un puesto vacante de gerente de urbanismo, y ya no voy a hablar de la titulación de nadie. Voy a decir, ustedes nombran a una persona que tiene un nombramiento que dice que esa persona, para poder cobrar, tiene que hacer funciones de urbanismo, de infraestructuras, de servicios y de obras, y que esa persona ustedes públicamente dicen que no lo va a hacer. Ese es el quid de la cuestión, señor Rivas. Ese es el quid que a usted le molesta y en el que usted le molesta entrar. Yo le voy a recordar, la responsable de urbanismo dijo en una comisión informativa, y está en el acta, que esta persona no iba a hacer ninguna función en urbanismo. El responsable de servicios dijo que esta persona no iba a hacer ninguna función en servicios. La responsable de medio rural dijo que no iba a hacer ninguna función en medio rural. Eso es lo grave, señor Rivas, o señor Díaz, perdón, perdón. Eso es lo grave y eso es lo que usted no es capaz de defender, porque no tiene defensa. Y ustedes, cuando no tienen defensa, su argumentación siempre es atacar al de enfrente. Eso es que vamos, se delatan tan fácilmente, señor Díaz, se delatan tan fácilmente. No es defendible, que lo han hecho mal, reconózcanlo y rectifiquen. Es lo que les estamos pidiendo. Tienen dos opciones. Tienen dos opciones. O nombrar a una persona que vaya a hacer las funciones del cargo o modificar los eventuales. Y ustedes van por la vía del medio, que es la de la ilegalidad y la de la irregularidad, que es la de nombrar a una persona para hacer unas funciones que no va a hacer. Y eso ni es legal ni es regular. Pueden planteárselo y pedir los informes jurídicos al secretario, a los jefes de negociado, de sección, de servicio y de lo que quieran. Y saben que cuando hay un nombramiento que pone, lo tenemos aquí, si quieren pueden leerlo, usted lo habrá visto que se haría en recursos humanos. ¿Qué dice, señor Díaz? Que el gerente de urbanismo hará las funciones propias de su cargo. Y hoy hay una RPT que dice que las funciones propias de su cargo son funciones de asesoramiento en estas áreas que acabo de citar. Y ustedes públicamente tienen la poca cara, o la cara, la poca vergüenza de decir que esta persona no va a hacer ninguna de esas funciones. Y lo dicen en la comisión todos los responsables. Es que ese es el debate. Usted puede hablar de quien quiera, de los jefes de gabinete de donde quiera, de los nombramientos del PP de donde quiera. Pero de lo que estamos hablando es del gerente de urbanismo que ha sido nombrado para hacer unas funciones que no son las propias de su cargo. Esa es la ilegalidad y la irregularidad. Y yo espero, insisto, por coherencia, por legalidad y por regularidad de los procedimientos administrativos de esta casa, cuáles van a ser los votos de este gobierno. Si es un gobierno que le importa muy poco la legalidad y los procedimientos o que es un gobierno que tiene como interés únicamente el de los ciudadanos y los intereses de Ferrol. Claro, si priorizamos los intereses de los partidos, de los amigos y demás, pues son coherentes, en eso sí que son coherentes. Pero esa es la única realidad y es lo que le ha quedado claro a todos los que nos estén escuchando, viendo y demás. Es lo único que ha quedado claro, porque usted no ha sido capaz, señor Díaz, de defender lo que yo le estoy diciendo. Espero que esta moción salga adelante por el bien de los ciudadanos. Yo no les voy a decir a quién tienen que nombrar, que no me corresponde a mí, no es mi problema. Pero desde luego no vamos a pasar por ilegalidades, eso por supuesto. Vamos a abrir unha última quenda de... Perdón. No, pero as intervencións non están limitadas a un número en concreto. Bueno, por favor, manteñan o silencio. Vamos a abrir unha última quenda de intervencións. Bueno, pero podes cerrar outra vez. Eu quero facer unha reflexión tamén, sen entrar no fondo do asunto, permitir unha opinión. Eu creo que un posto de confianza política non debe confundirse cun funcionario público, que por esos criterios son diferentes, presta un asesoramento especial ao goberno. E creo que este goberno fixo tamén un esforzo cando comezou o goberno en diminuir ao máximo o gasto en persoal eventual. Eu creo que estamos facendo dunha cuestión menor cos problemas que ten Ferrol para traer un debate tan longo cando temos outros temas máis importantes para a cidade que o nomeamento dun eventual. Señora Rodríguez Masafré. Sí, yo también, para terminar, lo que quiero manifestar que entonces el término de personal eventual, vamos a cambiar la ley, vamos a cambiar los estatutos, vamos a cambiar los reglamentos, vamos a decir que son para poder colocar a quien queramos, si pueden ser amistades, pues mejor. Y en todo caso, la única pregunta que le quiero hacer al señor Díaz es si ese cambio en la gerencia, la señora concejal de urbanismo y la señora Méndez, si están de acuerdo con esos cambios. Nada más, gracias. Moitas grazas. Señor Rivas, non autoriza a quenda. Señor Díaz. Eu simplemente moi breve, porque por alusións tamén quería contestar. Decía o concelleiro Evia que xa, bueno, por un lado que mentía e por que xa me dixera outra vez. Eu simplemente recordo que cando se produciu este debate a vez anterior non falei eu, foi o concelleiro Felipe Sás, que era o compañeiro Felipe Sás, que era concelleiro no seu día, entón eu non dixen nada. Entón, en todo caso, asumo o erro, porque se non era químico e era biólogo, entendo que estaba moi capacitado para desenvolver as tarefas de urbanismo, porque independentemente de que e me sumo á argumentación feita polo concelleiro en aras a súa capacidade para organizar e decidir, entendeu que precisaba de que reforzar a parte de medio ambiente, me parece estupendo, pero o nome do cargo era xerente de urbanismo tamén. Sí, xerente de urbanismo tamén, porque o nome do cargo e do posto non se cambiou en todo este tempo. E polo tanto, era xerente de urbanismo un biólogo, que me parece estupendo, porque o que fixo foi asesorar en área de medio ambiente. E me parece estupendo. E simplemente, para que quede claro, porque é algo que tampouco se dixo con precisión. Este goberno, no seu momento, incluiu os postos de persoal eventual nunha relación de postos de traballo de persoal eventual. E precisamente esa sentencia ante a reclamación do PP no xulgado, o único que di que fixo mal este goberno foi facer eso, porque non era preciso. Se fixo cando non era preciso, é o único que di a sentencia do xulgado que non lle interesa ao PP que se saiba. E simplemente, e remato, nesas funcións o que se fala, nin se fala de urbanismo, nin se fala de obras. Asesoramento en infraestructuras, servicios e medio rural. Nin se fala de urbanismo, nin se fala de obras, como minte reiteradamente, porque aquí cando un se confunde minte, e como dixo catro veces, cando se fala de funcións, como dixo catro veces a concelleira Martina Neiros, as funcións que non existían en ningún caso ata que este goberno as explicitou nesa relación de postos de traballo e non existían porque non era preciso, as únicas que existen a día de hoxe son asesoramento nesas cuestións. Nin urbanismo, nin obras. Polo tanto, polo menos para ser precisos nos termos que os utilizan, sexamos, cando lemos, ademais, polo menos leamos ben. Señor Montes, non? Ben, agora sí, para pechar, señora Neiros. Señor Díaz, pero ¿usted por qué me insiste en esa RPT que ustedes la tiran por el río abajo? Es que me quiere decir, el nombre es gerente de urbanismo, primero, el nombre es gerente de urbanismo. Segundo, funciones de asesoramiento en medio rural. ¿Va a hacer algo? No, reconocido por la responsable de medio rural. Segundo, ¿quién dijo que sí? ¿Alguien dijo que sí? Yo, señora, Favor, tengo turno señora a Sestayo, señora Neiros. No sé si usted Señora estaba Neiros. presente, sí. Tengo turno, señora Neiros, para pechar. Yo vuelvo a decir, funciones en medio rural, concejal responsable, que no está aquí presente, entiendo que por coherencia, responsable de medio rural, manifiesta claramente y sin ningún titubeo, no va a hacer ninguna función. Funciones de asesoramiento en servicios, concejal responsable, que sí está presente, no va a hacer ninguna función. Es que usted, y concejala de urbanismo, porque es gerente de urbanismo, a lo mejor tenía suerte preguntando y ahí va a haber algo. Concejala de urbanismo, responsable de urbanismo, que tampoco está presente, supongo que por coherencia, a diferencia de otros, claramente y sin titubear dijo que tampoco iba a hacer ninguna función. Ese es el tema, señor Díaz. Es que usted puede... Pero vuelva a sacar la sentencia, vuelva a sacarla. Es que me da igual lo que diga la sentencia para este caso. Señora Sestayo, a ver, relájese, por favor. Por Estoy favor. diciendo que me da igual para lo que estamos hablando. Como a ustedes les valen cualquier argumento. Porque no se pueden defender, pues sigan adelante. Es que yo les estoy diciendo que la RPT de la que ustedes hablan dice que el gerente de urbanismo tiene funciones en infraestructuras, en servicios y en medio rural. Y lo cierto es que el gobierno reconoce claramente que no va a hacer ninguna función. Es que no solo reconoce eso, es que lo presentan públicamente y está en reuniones públicas como asesor de promoción económica. Esa es la realidad. Y lo que lamento, señor alcalde, y en este caso me dirijo a usted, que su coherencia que le llevó a afirmar claramente que favorece, o sea, que consideraba que el puesto de gerente de urbanismo, con todos los nombres que quiera ponerle detrás, era tan importante, usted vaya a votar en contra de esta moción. Realmente, pues su palabra queda una vez más en entredicho, una vez más. Lo triste es que haya gente que tenga coherencia y haya gente que no la tenga. La gente que la tiene, la ejerce y la demuestra. El que no lo tiene, se queda aquí sentado y levanta la mano votando lo que le piden, a pesar de que vaya en contra de lo que piensa. Esa es la realidad. Esto es una chapuza. Por alusións. Ya termino, señor alcalde. Es una chapuza. Y yo también quiero saber, señor alcalde, si usted, porque como nosotros no lo sabemos, sí que sabemos lo que no va a hacer este gerente. Sabemos lo que no va a hacer, qué es lo que tendría que hacer. Hemos pedido por escrito las funciones de esta persona. No sé si usted es conocedor de todo esto, es conocedor de que no va a hacer las funciones propias de su cargo y si es conocedor de cuáles son las funciones que va a hacer. Porque insistimos que esto es una ilegalidad manifiesta, simplemente. Pois moitas grazas. Simplemente manifestar que non foi só iso que dixen nos medios de comunicación. Creo que é difícil compatibilizar o cargo de concellero co de abogado, pero isto non é un xulgado para efectuar un interrogatorio ao alcalde. Tampouco creo que isto sexa para repartir carnés de coherencia ou incoherencia, que é bastante subjetivo. Votos a favor da moción. 12 a favor. Votos en contra. 9 en contra. Abstencións. Dúas abstencións. Apróbase a moción. Moción do Grupo Municipal do Bloque Socialista Galego relativo ao convenio con Defensa. Ben, antes de continuar, quero reseñar a importancia que se lle dá no momento persoal eventual a que se lle dá un convenio con Defensa. Logo estes cambios de partido de baloncesto, señor Rivas, xa pode. Ben, grazas, señor alcalde. Eu, bueno, despois destes dous debates de unha profundidade insondable, quixera, polo menos desde a noso punto de vista, se cadra para outras organizacións políticas a trascendencia deste debate non é tanta, pero si o é para o Bloque Nacionalista Galego, no sentido que ten de desenvolvemento futuro para esta cidade e sobre todo na trascendencia que ten respecto do urbanismo desta cidade. E quixera comenzar dicindo que o certo é que o anterior goberno do Partido Popular desenvolveu un acordo co Ministerio de Defensa que derivaba de outros convenios anteriores, pero que supoñía, si os anteriores xa supoñía un grave perxuizo para os veciños e veciñas desta cidade, supoñía, incrementaba eses perxuizos, supoñía que incrementásemos nunha cantidade que superaba o medio millón de euros o coste que os ferroláns teríamos que pagar por propiedades que no momento actual moitas delas se atopan abandonadas ou en ruína, e que a este millón de euros lle incrementásemos ademais as edificabilidades correspondentes a un espazo central do barrio Magdalena, como é o cuartel da Marinería, e os aproveitamentos lucrativos que derivaban do desenvolvemento do plan especial que se pretende desenvolver no cuartel Sánchez Aguilera, un plan especial que supón A posibilidade de construir máis de 460 vivendas, si a posibilidade de desenvolver un gran contentor comercial que superá de efectivizarse un gran impacto para unha cidade na que o comercio local está nunha situación cada vez máis precaria e máis deficitaria. Todo isto fíxose facendo un pago primeiro de 140.000 euros que para os veciños e veciñas de Ferrol tampouco supuxo ningún beneficio, non supuxo a adquisición de ningún dereito sobre as propiedades incluídas nese convenio, e o único que supuxo é asumir a responsabilidade sobre espazos que, como decía ao principio, están nun estado de abandono e de ruína que vai facer que a súa recuperación exixa ou demande uns investimentos económicos importantes. Limitouse ou postergouse o pago de 420.000 euros o feito de que se asinase e se aprobase o plan de reparcelación para o plan especial do Sánchez Aguilera cun prazo límite dun ano e pasado ese tempo non se teñen efectivizado ningunha destas dúas cuestións, nin a aprobación do plan de reparcelación, nin, quero pensar, o pago deses 420.000 euros. Isto non impide que por parte do goberno municipal se manifestase e, lonxe de cambiar e de mudar a proposta urbanística relativa a este convenio e sobre todo no que ten que ver cun plan especial que por parte dos grupos que agora están formando parte do goberno municipal se ten cuestionado de maneira reiterada no anterior mandato e mesmo na campaña electoral, isto, como decía, non supuxo que por parte do actual goberno se asumise que o convenio tal e como estaba redactado nas mesmas condicións que o Partido Popular tiña proposto desenvolver no anterior mandato, pois se propón que se manteña nesas mesmas condicións. Para nós darlle continuidade a este convenio non supón máis que impoñer unha nova carga económica aos ferroláns, xa non polo feito de ter que pagar ese medio millón de euros por propiedades que deberían revertir de maneira gratuita nos veciños e veciñas desta cidade, sino porque vamos a ter que facernos cargo de propiedades e de construccións que o seu estado de deterioro cada vez máis avanzado vai a requerir un investimento económico que creo que no momento actual esta cidade vai ter moitas dificultades de acometer. E por eso que creo que o normal e o lóxico sería que, sobre todo entre administracións, asumísimos que os comportamentos deben ser en base ao interese dos veciños e das veciñas e non en base a intereses de carácter especulativo. Por eso, consideramos que o primeiro que debe facer este goberno é solicitarlle ao Ministerio de Defensa a devolución deses 140.000 euros pagados de maneira no inicio da asinatura deste convenio, porque, como digo, non supuxo ningún beneficio para a cidade e porque, ademais, os grupos que conforman o goberno cuestionaron este convenio no seu momento. Sobre todo porque o Ministerio de Defensa, o Estado, debería asumir que si o actual corporación non considera que o actual convenio, o actual plan especial para o Sánchez Aguilera é o desenvolvemento deses espazos a nivel urbano que considera máis beneficioso para esta cidade, debería asumir que isto é unha decisión autónoma e que lle corresponde á cidade de Ferrol e que, por tanto, a devolución deses 140.000 euros está absolutamente xustificada. Da mesma maneira que o está anular un plan especial que responde a un desenvolvemento urbanístico basado en criterios fondamente especulativos, que supón construir 460 vivendas ou a posibilidade de construir 460 vivendas nunha cidade na que o 20% delas están abandonadas ou en ruína e que, como decía antes, presupón a construcción dun novo e gran contentor comercial. Creo que, ademais, Desbotar a posibilidade de aprobar o plan de reparcelación e denunciar o convenio nos termos no que está e, obviamente, decidir non pagar eses 420.000 euros restantes debería ser a seguinte decisión dun goberno municipal, que o que sí debería comezar a facer é desenvolver un plan para ese espazo central da cidade acorde coas necesidades e cos equipamentos dotacionais que esta cidade demanda. E, por outra parte, asumir que a relación que mantemos con esta administración, pero non só con esta administración, con o Ministerio de Defensa, hoxe mesmo creo que en algún medio de comunicación local se fai referencia ás edificacións que pertencen ao Ministerio de Interior nesta cidade e que están nun estado de absoluto abandono, e eso está provocando a súa ruína cada vez máis avanzada, e que o único que se pretende é facer negocio ca súa venda aos veciños e veciñas de esta cidade, pois creo que deberíamos empezar a asumir que esta situación non é asumible para o futuro e que o Ministerio de Defensa debería, como o resto de propietarios que existen na cidade de Ferrol, manter nunhas condicións de conservación e de funcionamento os edificios que posúa no Concello, que ademais deberá pagar os impostos que lle corresponden por todas aquelas propiedades que están desafectadas, propiedades como as que existen neste espazo do cuartel Sánchez Aguilera e polas cales seguimos sin recibir un só euro relativo a estes impostos e cando menos rectificar o comportamento que levamos mantendo durante anos, nos que parece que as necesidades básicas que poderíamos cubrir coa reutilización de edificios, espazos e conxuntos urbanos e arquitectónicos que teñen unha grande calidade debería ser un obxectivo compartido por todas as administracións, sexan estatais ou sexan locais. E creo que este goberno debería comezar a asumir estes criterios. É por isto que lles presentamos esta moción, que agardo compartan e, por tanto, que aproben, a pesar de que consideren que a súa aprobación non ten que ser vinculante. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señora Rodríguez Masafré. Gracias. Mire, quiero iniciar mi intervención manifestando que el convenio de defensa, y en concreto además en lo referente efectivamente a la parcela del Sánchez Aguilera, supone un gran reto para el crecimiento y desarrollo de Ferrol. También tengo que decir que han pasado 11 largos años y tres alcaldes para llegar al acuerdo que hoy tenemos. Aquí, desde Ciudadanos, entendemos y creemos que es mejor hacer que deshacer. Ferrol no puede permitirse tampoco dar demasiados pasos atrás. Por eso, siendo constructivos, lo que sí queremos es optar no romper, pero sí modificar. Modificar efectivamente. Vemos necesaria la modificación del acuerdo e incluso también del plan especial cuando contempla los usos y destinos que están relacionados con el Sánchez Aguilera. Efectivamente, la construcción de un centro comercial en este momento vendría a hundir y asfixiar, si cabe aún más, a un comercio de Ferrol que ya está muy hundido y muy asfixiado. 460 viviendas, que también incluyen ese reparcelamiento y ese plan, carecerían también de sentido y carecen de sentido en una ciudad donde además su centro está totalmente deshabitado. Aquí lo que creemos es que urge, de una manera urgente, la rehabilitación frente a la construcción y a la especulación urbanística. Por eso, creemos que efectivamente este Gobierno tiene que modificar el acuerdo con Defensa y primar el uso de ese espacio. Entendemos que de ese suelo en dos cuestiones fundamentales. Por una, el ocio y el disfrute de todos los ciudadanos, creando un espacio de zona verde considerable. Y en el otro, con la dotación de servicios para la ciudad que se han demandado muchas veces, y puedo enumerar algunas de ellas: la residencia universitaria, un albergue social, E incluso también nuevas vías para facilitar la comunicación en la ciudad. En todo caso, y entrando concretamente en la moción, yo lo que tendría que decirle al Bloque Nacionalista Galego es que parte de ella, efectivamente, como estoy diciendo, la modificación de ese tipo de cuestiones las compartimos, pero el punto 1 y el 3 específicamente no estaríamos de acuerdo. Y explico. Entendemos que los acuerdos económicos alcanzados deben respetarse y para no seguir dando pasos para atrás, porque son terrenos que hoy pertenecen al Ministerio de Defensa y hay que adquirirlos. Distinto es que aún así, aún teniendo que adquirirlos, se puedan modificar esas cantidades. Lo que cuestionamos, en todo caso, es la exigencia de pedir la anulación del convenio y la devolución de los importes pagados, porque retrocedemos a 11 años atrás y a muchas negociaciones que ya se han hecho, ¿no? Entonces, concretamente el punto 1 y 3 no estaríamos de acuerdo en ellos. Sin embargo, en el 2 y 4 totalmente de acuerdo y expresamos nuestro apoyo. Se debe de modificar el acuerdo y el plan especial para evitar efectivamente la especulación y para evitar que el Sánchez Aguilera se convierta en un centro comercial y en 460 viviendas más. Eso lo tenemos claros. Y efectivamente también, mientras que las propiedades estén en manos del Ministerio de Defensa y se encuentren desafectadas, también entendemos que tienen que ser mantenidas y tienen que ser conservadas por el Ministerio de Defensa y que tienen que pagar también esos impuestos. Porque también entendemos que el obligado cumplimiento del pago de impuestos es para todos, para Iglesia, para sindicatos, para partidos políticos, para todos. Y en este caso, cuando en el artículo 62 de la Ley de Hacienda, de Haciendas Locales, se recoge la exención, también se dice que si efectivamente, o se interpreta que si esas exenciones son por la afectación a una defensa nacional y en este caso están desafectadas, efectivamente sí se deben pagar impuestos. Con lo cual yo le pediría al Bloque Nacionalista Galego que efectivamente nos dejara votar la moción por puntos, porque apoyaríamos el punto 2 y 4 y no votaríamos a favor del 1 y el 3. Gracias. Gracias, señora Rodríguez Masafret. Señor Evia. Gracias, señor alcalde. Una puntualización, si me permites contarte, si no, si contándote a ti serían cinco alcaldes, no tres alcaldes. Los Yo que soy alcalde también. No, pero bueno, digo en la participación del convenio. Si quieres excluirte de la participación, es lo que quiero decir. Este convenio ya viene de los tiempos de un gobierno bloque PSOE. El inicio, no quiero decir este convenio. Yo voy a empezar por el final, y cuanto antes acabemos mejor, yo creo ya. Vamos a votar que no, vamos a votar que no por coherencia, evidentemente, y con el convencimiento de que este es un buen convenio. Mejorable, evidentemente, todo en la vida es mejorable. Pero este es un gobierno, es, perdón, es un buen convenio, un convenio que se empezó con un alcalde del bloque, que se firmó el primer convenio en tiempos de Juan Juncal y se firmó el segundo convenio en tiempos de José Manuel Rey. Se critica el plan especial, el PERI número 2 de Sánchez Aguilera. Yo lo defiendo. Yo lo defiendo, pero en todos los lugares y pues voy a decir que yo no tengo nada que ver en la redacción. Se redactó y se aprobó, se empezó a redactar desde luego con un gobierno PSOE Izquierda Unida y no me acuerdo si cuando se aprobó ahora mismo solo gobernaba ya el Partido Socialista Obrero Español o gobernaban todavía en coalición. Pero no me duelen prendas en decir que es un buen PERI y así lo tengo que decir, es un PERI, un Sánchez Aguilera en el que la ciudad consigue 20.000 metros cuadrados, consigue 35.000 metros cuadrados en equipaciones, en equipamientos y dotaciones y consigue 25.000 metros cuadrados en viario público y aparcamientos, entre otras cosas. Ahora mismo, con la revisión del plan xeral, es el momento de desarrollar, de explotar este convenio, porque la ciudad se haría con 950.000 metros cuadrados de suelo, de los que serían 125.000 de suelo industrial. Además que ya es obligatorio que el planeamiento municipal se adapte porque El suelo donde están ahora mismo, donde está la antigua estación radio del Molino, está incluida dentro de el Plan Sectorial de Suelo de Áreas Empresariales de Galicia, que ya está aprobado definitivamente. Moitas grazas, señor Evia. Señora Fernández Lemos. Buenos días. Bueno, con la llegada del Gobierno empezamos a trabajar en el estudio de este convenio con el Ministerio de Defensa, analizando un poco la documentación con la que contábamos en urbanismo. Nos encontrábamos con la documentación era escasa, pero que entendíamos también era importante incorporar piezas como la del Sánchez Aguilera al desarrollo de la ciudad. Entonces, intentando sacar adelante el convenio, pues nos pusimos a estudiar la documentación. El problema viene cuando nos encontramos con esta documentación es incompleta. Faltan planos que definan la superficie real de las parcelas, su delimitación y una planimetría actual similar a cualquier expediente de los que se piden de reparcelación de fincas o a cualquier tramitación en el Concello. Faltan los informes de tasación de las parcelas. Tampoco encontramos el informe de intervención municipal y tampoco está claro la realidad del reparto de plusvalías al 50% tal y como el convenio defiende, ¿no? Entonces, bueno, a la vista de esto, pues estamos trabajando desde el Gobierno para intentar clarificar esta situación y obtener los informes oportunos, pues para saber si es el convenio adecuado para la ciudad. Pues no querríamos retrasar la incorporación de determinadas piezas al planeamiento de Ferrol, pero bueno, entendemos que tiene que ser siempre en las condiciones oportunas. Moitas grazas, señora Fernández Lemos. Señor Rivas. Ben, grazas. Eu brevemente, non? A ver. Primeiro, respecto da posición que mantén o grupo de Ciudadanos, decirlle que primeiro que non hai problema, podemos votar a moción por puntos e vota a favor das que considere oportuno. En todo caso, eu creo que os argumentos que expón non teñen moita lógica. En primeiro lugar, decirlle que pensar que o criterio de mellor facer sempre que non facer un criterio, un argumento un pouco débil, porque realmente depende. Moitas veces facemos cousas que era mellor que non as tiveramos feito nunca. E creo que unha desas cousas é este plan especial e este convenio. Vostedes fala tamén de que os acordos económicos hai que respetalos. Vostede o que está a decir é que nós temos que pagar a pesar de que os acordos polos que estemos a pagar sexan perxudiciais non só para os nosos intereses, sino para os intereses da cidade no seu conxunto. Acordos económicos que supoñen que nós paguemos por propiedades que deberían revertir de maneira gratuita nos veciños e veciñas desta cidade, cando a administración, porque estamos falando dunha administración, non estamos a falar de un particular, estamos a falar dunha administración, cando a administración estatal non paga aquelas obrigas, xa non falo de que puidera compensar a cidade pola ocupación de máis do 20% do solo urbano deste concello, algo que é un caso único en todo o Estado. E así se ten certificado en informes nos que explican que a situación do Concello de Ferrol é insostible. Pois ben, xa non estamos a falar desa cuestión, estamos a falar de aqueles ámbitos da cidade nas que teñen obriga de costear e de pagar eses impostos. Si vostede considera que nos temos que respetar eses acordos económicos cando a outra parte non paga nin aquelo que legalmente ten a obriga de facer. Creo que isto non ten ningunha lógica nin se sostén por ningunha parte. E en todo caso, se estamos en desacordo co convenio e coas propostas que propón, é ilóxico que paguemos por elo. É absurdo que paguemos máis de medio millón de euros por algo que non queremos facer. Non entendo como pode vostede considerar que hai que respetar os acordos a pesar de que non estemos de acordo con os acordos. En segundo lugar, decir respecto da posición que mantén o Partido Popular, bueno, en primeiro lugar, decir que obviamente respecto tanto do plan especial como respecto do convenio estamos en absoluto desacordo. Isto creo que non é nada novo, xa o temos debatido en outras ocasións, tanto neste pleno como en diferentes comisións. Eu creo que a estas alturas do século considerar que a posibilidade de construir 460 vivendas nesta cidade é unha decisión absolutamente absurda, non ten lógica nin base urbanística de ningún tipo, e xa, por non entrar na cuestión do centro comercial, eu creo que si o Bloque Nacionalista Galego cuestionou este convenio desde un inicio, ou este plan especial, polo feito de incluir estas de maneira xenérica estas dúas cuestións, as 460 vivendas e o centro comercial na redacción dese plan especial, e se cuestionamos desde o inicio en que se elaborou este plan especial xa hai anos atrás, creo que o paso do tempo o único que veu a demostrar é que a posición que mantiñamos era a posición máis lóxica. Os centros comerciais que existen incluso de carácter comarcal, xa por non falar de outras cidades próximas, moitos deles están nunha situación de ruína, deixando espazos absolutamente inutilizables e que non teñen máis función que deteriorar todavía máis o espazo urbano das cidades e, por tanto, pensar que esa dinámica desenvolvida nos anos da burbulla inmobiliaria no que todo se basaba en xerar novas construccións debe ser a dinámica que temos que manter no momento actual, eu creo que cada vez é máis insostible. En todo caso, a posición que mantén o Partido Popular é lexítima, pero obviamente a posibilidade de que nós poidamos compartir algún destes criterios non se vai dar en ningún momento. E o que sí creo é que, e xa enlazando coa postura que mantén o goberno en relación ao que é o convenio e o que implica o convenio tal como está no momento actual, ten o seu xerme no goberno do señor Juncal, a súa redacción, non o inicio dunhas negociacións cun Ministerio de Defensa que obvio que non podemos obviar. A relación que mantén o Concello de Ferrol con esa administración existirá sempre, aínda que eso sexa pola cantidad de propiedades que posúe en este Concello. Agora ben, o convenio, como está redactado, a súa base, as decisións que se toman nel, é o mesmo o que se ten que se propuxo naquel momento polo goberno do Partido Popular do señor Juncal que é o que se está a propoñer no momento actual. O único que se foi facendo ao longo dos anos é empeoralo e perxudicar máis aos veciños e veciñas desta cidade. As últimas decisións son as que se tomaron no anterior mandato, no que, lembro ademais, que houbo unha primeira fase na que os veciños e veciñas deste Concello pagaban exclusivamente, e digo entre aspas, exclusivamente medio millón de euros para a adquisición destas propiedades. Pasado ningún ano, sino uns meses desde ese acordo do medio millón de euros, ese millón de euros se incrementou en 60.000 euros máis. Non sei se foi polo tipo de interese ou pola prima de risco, pero a decisión pola cal se incrementou esa cantidade eu todavía sigo sin comprendela. O cuestión está en que, como decía, o convenio, nos seus termos, incluindo o plan especial do Sánchez Aguilera, incluindo a cuestión do cuartel de marinería, é o mesmo. E o que non acabo de entender é si o goberno está de acordo co convenio ou non está de acordo co convenio, porque o único que se limitou é a explicar é. Que existían defectos administrativos ou defectos formais na concreción dos datos aportados e recollidos nese convenio, pero isto non implica que os termos nos que está redactado poidan ser asumibles ou non. E nós o que estamos propoñendo aquí é que rexeiten o convenio desde un punto de vista político. Vostedes consideran que os veciños e veciñas desta cidade teñen que pagar máis de medio millón de euros por estas propiedades? Consideran que o plan especial do Sánchez Aguilera é asumible para o desenvolvemento urbano desta cidade? E se non consideran que isto sexa así, van a modificar o plan especial do Sánchez Aguilera e rexeitar a aprobación do plan de reparcelación deses espazos, asignándolle a propiedade ao Ministerio de Defensa, co cal podería executar os termos nos que está desenvolvido ese plan especial e o convenio que o avala executar esas edificabilidades, tanto no que ten que ver coas vivendas e cos espazos comerciais? Van vostedes a asumir esa situación? E se vostedes non están de acordo, cal é a alternativa que nos propoñen? Creo que despois de un ano deberían ter, cando menos, algunha idea de cal é a proposta que vostedes teñen para o espazo que se circunscribe o ámbito do Sánchez Aguilera, por exemplo. Isto non implica que poidamos rachar un convenio que consideramos perxudicial e ao mesmo tempo asumir ou demandar da Administración estatal que propiedades para as cais poidamos ter algún tipo de proxecto ou obxectivo, e non só do Ministerio de Defensa, referíame antes ás do Ministerio de Interior, como o edificio de aduanas ou o cuartel da Guardia Civil que existe na Graña, pois demandar a súa transferencia aos veciños e veciñas desta cidade para o seu beneficio. Porque estamos a falar de administracións, non estamos a falar dunha axencia inmobiliaria, nin estamos a falar de un particular. E a relación que deberíamos manter con a administración será sempre en beneficio e en función dos intereses, neste caso, dos ferroláns. Non sei, por tanto, si, tal como o anunciaron en meses pasados, o plan de reparcelación se vai aprobar nos termos en que se está a propoñer neste convenio, se o plan especial se mantén na súa configuración urbanística tal e como se aprobou e como está no momento actual aprobado e recollido na documentación urbanística deste Concello, e ademais considero que no momento actual é o punto fundamental para poder acometer a modificación destes documentos, pero supoño que coa votación desta moción sabremos de maneira clara, concisa, cal é a posición que este goberno mantén respecto dunha cuestión que é fundamental para esta cidade, se o queremos ver así. Grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Rodríguez Masafret. Sí, muy brevemente. Simplemente yo creo que no es incoherente lo que he estado explicando. Reitero, aparte de hacer o deshacer, también he dicho romper o modificar, y yo creo que es una modificación. Y en ese sentido, hablando de modificaciones, incluso de las cantidades, pues podemos efectivamente estar de acuerdo. Lo que sí, yo parto de la base de que hay que adquirir esos terrenos, sobre todo estoy hablando de Sánchez Aguilera, ¿eh?, además de todo el resto de piezas que también están aquí, bueno, que entran dentro del convenio de defensa, con defensa. Pero en todo caso, bueno, la coherencia estoy explicándola. Nosotros por eso, con el 1 y el 3 no estaríamos de acuerdo, pero sí vamos a apoyarles en el 2 y el 4. Ya está, gracias. Sí. Señor Evia. Renuncia. Bueno, como expliqué antes, todavía nos falta informes que justifiquen los números del Concello en cuanto al convenio. El convenio surge en el año 2000 con la aprobación del Plan Xeral por parte del bipartito del Bloque Nacionalista Galego. Tanto el convenio como las edificabilidades del Plan Especial de Sánchez Aguilera. Que sabemos que, bueno, son una propuesta de edificabilidades máxima y que se desarrolla después en el Plan Especial del año 2007. ¿Qué no es lo que estamos cuestionando aquí? Lo que cuestiona el Gobierno actualmente es la falta de documentación a la hora de revisar si efectivamente se reparten esas plusvalías al 50% y si las tasaciones de las fincas son las adecuadas. Porque solo desde el año de 2007, y vamos a hablar solo de la parcela también de Sánchez Aguilera, el valor de tasación pasa de 31 millones de euros a 17 millones de euros en el año 2015. Con lo cual entendemos que evidentemente la crisis ha hecho, pues, que se reduzca el precio de tasación, pero que supone un gasto para las arcas municipales importantes y, como vemos, sale los números negativos a la hora de poder ejecutar el convenio. Entendemos que tenemos que clarificar todas estas causas y de momento no vamos a apoyar la moción porque creemos que tenemos que tener los informes oportunos para aclarar todo esto. Gracias. Gracias, señor Rivas. Grazas, señor Sestallo. Bueno, unhas cuestións breves. Primeiro, o feito de que as cantidades, os 560.000 euros, se poidan modificar ou non, realmente non é unha cuestión colateral o que é o conxunto do convenio. Os 500.000 euros, 560.000 euros actuais derivan e é o resto de asignar os aproveitamentos lucrativos incluídos dentro do cuartel Sánchez Aguilera ao Ministerio de Defensa. E como resto deso, hai unha cantidade que resulta de un determinado cálculo que pode estar máis afinado ou menos afinado, pero o problema está en que estamos a pagar, sexa a través de aproveitamentos lucrativos, edificabilidades, por unhas propiedades, sexa a través dunha cantidade económica, por unhas propiedades que deberían revertir de maneira gratuita nos veciños e veciñas desta cidade. Se asumimos ese criterio, o feito de que sea unha cantidade ou outra ten un carácter colateral. E o problema está en que nós non podemos asumir o feito de pagar por todas esas propiedades que están abandonadas e en ruína e que ademais ese abandono e esa ruína ninguén as quere, ninguén o quere cuestionar. En segundo lugar, decirlle ao Goberno que os plans xerais até agora non aproban convenios. O que recollen son a posibilidade de desenvolvemento de convenios e o que recollen son edificabilidades. Edificabilidades que se recollen nun plan xeral que un goberno municipal ten a capacidade e a posibilidade de modificar si quere facelo. Estamos nun proceso de redacción dun plan xeral, supoño que teñen vostedes a capacidade para poder facer esas modificacións se o queren facer. Se non queren asumir a modificación puntual dun plan xeral, ou ben, se non queren desenvolver a modificación dun plan especial, que tamén teñen esa capacidade para poder facelo. Edificabilidades, en todo caso, que non son a palabra de Deus, no sentido de que as edificabilidades o único establecen son límites máximos. E vostedes poden decidir que eses límites se cumplan ou non se cumplan. E o que están vostedes a asumir é que eses límites son os máximos e son os máximos os que se lle quere transferir a, como digo, unha administración estatal. Non estamos a falar de unha inmobiliaria. Non estamos a falar dun empresario privado ao que lle temos que asignar esas edificabilidades máximas porque están recollidas neses documentos. Estamos a falar de administracións nas que supostamente deberíamos ter un comportamento leal unhas cas outras. En todo caso, eu o que entendo é que da argumentación que se fai por parte do goberno non existe ningún tipo de motivación para cuestionar nin as edificabilidades asignadas ao plan especial do Sánchez de Aguilera, do cal deriva o centro comercial e as 460 vivendas, nin o feito de que neste convenio paguemos por propiedades que deberían ser gratuitas. Moitas grazas. Gracias, señor Rivas. Imos proceder á votación. Por puntos. Va por puntos. Sí. Punto 1. Dices tú, dijiste. Votos a favor? Dos a favor. Votos en contra? Abstencións? Voto en contra. Bien. Dos a favor, 22 en contra. Punto 2. Bueno, sigues tú. Estamos. Estamos en el punto 1, va por punto. Ahora toca decir el punto 2. Punto número 2, votos a favor. 3 a favor. Votos en contra. 22 en contra. Punto número 3, votos a favor. 2 a favor. Votos en contra. 23 en contra. Punto número 4, votos a favor. 3 a favor. Votos en contra. 22 en contra. Sí. Moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego relativa al contrato de suministro e mantemento eléctrico. Señor Rivas. Grazas, señor alcalde. Ben, presentamos esta moción por tres motivos e creo que tampouco lles debería de supoñer ningún problema, como me pareceu intuir nalgún dos debates previos. En primeiro lugar, porque esta moción, que xa temos presentado en outra ocasión, recolle dúas cuestións. Por unha parte, a renuncia ao contrato de suministro eléctrico e, por outra parte, a decisión por parte da actual corporación de optar pola xestión pública deste servizo, e para eso se recolle a necesidade de desenvolver uns informes para comezar ese proceso de remunicipalización tanto da xestión do servizo de suministro eléctrico como do mantemento desas instalacións. Por tanto, creo que estaría ben que asegurásemos que das alternativas posibles que se recollen tamén nese informe que desenvolveu o Instituto de Tecnoloxía de Galiza, quede claro cal é a opción pola que opta este Concello. En segundo lugar, porque, sinceramente, creo que é difícil fiarse de vostedes polos anuncios que fan en rodas de prensa, incluso nas súas asambleas. E, por tanto, creo que asumamos isto en base a unha decisión no pleno municipal tampouco está de máis, porque as súas declaracións respecto deste contrato de suministro eléctrico ao longo do tempo foron variadas e de todo tipo. Eu únicamente lembrolle algúns dos titulares dos medios de comunicación dos últimos meses, como de que o goberno levará mañá a adxudicación do contrato eléctrico a unha mesa de contratación, así nos obrigan os informes xurídicos, non vai supoñer ningunha nova taxa, e as indemnizacións serían millonarias. Titulares como Ferrol en Común renuncia finalmente ao contrato, á remunicipalización do contrato eléctrico, foron habituais ao longo do tempo. Por tanto, permítanos que, aínda que vostedes durante a semana pasada consideraran que a opción que asumen é a renuncia ao contrato eléctrico, as posibilidades de que eso sexa real despois de todos os anuncios que teñen feito ao longo do tempo nos suscitan algunha dúbida. Por eso creo que non está de máis que si vostedes teñen tomada esa decisión, poidamos acordala de maneira conxunta, cando menos a través dunha moción neste pleno. E, como decía, en base a esas dúas cuestións, a necesidade de renuncia a ese contrato e a necesidade da xestión pública dese servizo que agardo tamén asuma. E, en terceiro lugar, polo feito de que si isto estiveramos a falar de que é unha cuestión de informes, vostedes teñen argumentado de maneira reiterada que tiñan informes en contra desta renuncia e no momento actual nos atoparíamos que co que existe un informe que parece que está a decir o contrario. Creo que é obvio que esta decisión pouco ten que ver cos informes e, en todo caso, o que sí Quixera que consideren que para nós que asuman esta decisión é unha boa noticia, pero que é o inicio dun proceso. O feito de renunciar non implica máis que desbotar un contrato que xa temos debatido aquí de maneira reiterada, que era altamente perxudicial para os veciños e veciñas desta cidade. As causas que se recollen neste último informe eran causas que moitas veces se teñen pronunciado en este pleno ou se teñen enunciado e o feito de que asumamos esa decisión o que debe é iniciar un proceso que, como digo, non pode quedarse no feito de renunciar a un contrato de suministro eléctrico. E o seguinte que deberíamos facer, como digo, é iniciar o proceso de remunicipalización deses dous servizos, tanto de suministro como o de mantemento de instalacións eléctricas. E para eso é preciso desenvolver determinada documentación que na moción que lle presentamos e que lle presentamos hai uns meses, creo que xa deberían telo feito hai moito tempo, pero agardo que agora, asumindo esta decisión, que agardo así sexa, poidamos iniciar este procedimento. Moitas grazas. Muchas gracias, señor Rivas. Señora Rodríguez Masafré. Sí, vamos a ver, simplemente para explicar, como ya se explicó en su momento en la moción que se presentó el Partido Nacionalista Galego, es que estamos de acuerdo en el sentido de que efectivamente los argumentos que manteníamos es la excesiva duración, motivos económicos y mayor sencillez en la gestión implicaban la posibilidad de que efectivamente bueno, se pudiera renunciar por interés público al contrato. Pero en todo caso también mantuvimos en su momento la necesidad de que informes de aquí y de, bueno, respaldaran ese mismo criterio. Entonces, efectivamente, el miércoles pasado se nos hizo el traslado del informe del Instituto Técnico de Galicia, sobre el que efectivamente parece que existen posibles causas de renuncia por razones de interés público en la contratación de los servicios energéticos y de mantenimiento de la ciudad de Ferrol. Las conclusiones de este informe abren alternativas para un menor coste y un menor tiempo, y eso, pues, revertirá efectivamente en las arcas del Ayuntamiento de Ferrol. De todas maneras, y seguiremos manteniendo el criterio a la espera de recibir el informe del jefe de contratación y del secretario, lo que vamos a hacer es abstenernos simplemente por no anticiparnos a algo que con un respaldo legal podremos hacer, pero tenemos que estar en espera. Por otro lado, también decir y recordar también al Gobierno, en este caso, que la situación que se mantiene con los reconocimientos extrajudiciales de crédito con respecto fundamentalmente a estas facturas va siendo insostenible, y ya lo recordé también en su momento, y por tanto la decisión, aparte de esperar a los informes, la decisión que pueda tomarse y las medidas necesarias que tengan que realizarse para paliar y para poder tener una situación legal, bueno, legal, no digo que no vaya a ser legal, pero restablecer la situación cuanto antes es urgente y necesario, y aquí también insto para que así sea. Muchas gracias, señora Rodríguez Masafé. Señora Neiros. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Bueno, pues por nuestra parte decir que un año después de que ustedes prometieran esa remunicipalización, aún en el mes de julio piden este informe del que tanto hablamos, que pudiera justificar alguna razón de interés público y que permitiera una renuncia a un procedimiento de contratación del que tanto hemos hablado. Bien, pues parece ser que hay un informe que estará condicionado, me imagino, pues a la valoración de los técnicos municipales correspondientes. Yo no voy a cuestionar, esperaremos evidentemente a los informes técnicos municipales. Pero bueno, en fin, yo lo que veo estos días es que hay quien anuncia como un triunfo esa posibilidad de renunciar a ese procedimiento de contratación ya iniciado. Pero yo me pregunto, me parece bien que algunos se alegren de que se renuncie a ese contrato. Yo lo que sé es que ese contrato, como está en los números, suponía un ahorro de 800.000 euros al año. que en un año que llevamos con este gobierno ya se podría haber hecho efectivo, pero bueno, en cualquier caso, yo lo que digo es, ¿qué va a pasar ahora? Porque yo ahora, mi planteamiento es de futuro. Renuncian a un procedimiento de adjudicación y mi pregunta es, ¿y ahora cuál es la alternativa de este gobierno? Porque eso no lo sabemos. Se habla de que se va a renunciar sin tener preparado el plan de lo que se va a llevar a cabo. Y yo creo que lo responsable tendría que ser haber trabajado, si este gobierno estaba tan convencido de esa remunicipalización o de esa finalización de ese procedimiento de contratación, haber trabajado sobre esas dos posibilidades, y es lo que hemos dicho siempre. Con lo cual, renuncia a ese procedimiento. Bien, segundo, ¿cuál es la alternativa? ¿Este gobierno va a remunicipalizar? Porque hay informes de intervención que lo cuestionan. Este gobierno, me pregunto, ¿me puede decir si va a volver a privatizar este servicio? Porque también algún informe del interventor dice que una nueva licitación podría suponer un perjuicio mayor para el Concello. Sabemos cuál va a ser el perjuicio mayor para el Concello. ¿Dónde están los números, los datos? ¿Dónde están los datos concretos de lo que va a pasar? Es decir, es que son ustedes los que están gobernando y no me dirijo evidentemente al que presenta la moción. Yo me dirijo al Gobierno para saber si ustedes han decidido renunciar a ese procedimiento de contratación. La pregunta que yo les hago es: ¿van a remunicipalizar o van a volver a privatizar ese servicio? Porque lo prudente a lo mejor sería hacer o valorar y estudiar todo simultáneamente. Si vamos a renunciar a un servicio, tendremos que ir hacia un contrato, hacia una opción, hacia una prestación directa del servicio por parte del Concello, a lo que sea que efectivamente sea mejor, más viable y tener los números preparados para justificar esa otra opción. Con lo cual, yo simplemente instar a este Gobierno a que efectivamente, con motivo de la presentación de esta moción, se manifieste y concrete que si se hace esa renuncia, cuál va a ser la alternativa para Ferrol, si se va a remunicipalizar o no, si este Gobierno va a incumplir esa promesa y va a privatizar nuevamente este servicio y el coste que va a tener todo ello para los vecinos. Yo creo que es lo que ahora nos puede preocupar a todos. Nada más. Moitas grazas, señor Costolla. Bueno, buenos días de novo. A ver. Desde a Concellería de Servizos deste goberno sempre se mantivo a postura firme e inequívoca de que este contrato non era o máis conveniente para o Concello de Ferrol. Sempre o mantuvimos dende o primeiro pleno ata o último. Dito isto, con respecto á moción presentada hoxe polo Bloque Nacionalista Galego, trátase dunha moción que xa foi presentada hai uns meses. E sobre esa moción que foi presentada hai uns meses xa se respondeu no seu momento e na votación que lle correspondeu. O goberno dende aquela seguiu traballando de atopar a maneira de poder paralizar este proceso de contratación deste contrato eléctrico e finalmente atopamos a maneira, temos un informe que así nolo confirma e isto xa o anunciamos previamente á presentación de novo por parte do Bloque Nacionalista Galego desta repetida moción. Polo tanto, adianto que o noso voto vai ser en contra da moción, porque non creemos oportuno, non creemos normal que se presente unha moción instando ao goberno a que faga algo que xa anunciou que iba a facer xustamente ese mismo día. Esa é a razón, independentemente de que se poida estar máis de acordo ou menos coa moción. Desde a Concellería de Servizos, como dixen, sempre, sempre, sempre se apoiou que se paralizara este contrato. Se non fora así, se non estivéramos dende o goberno en contra deste contrato, obviamente este contrato hai máis dun ano que xa estaría axudicado, porque precisamente o máis sinxelo era axudicalo. E se estamos como estamos neste momento, precisamente é porque buscamos todas as maneiras de non axudicalo. E o que pasa é que ás veces que non se faga o que non queremos que se faga, dá moito que facer. E este foi o caso. Nos queremos que todos os servicios do Concello, e comenzando obviamente polos máis esenciais, pasen a mans públicas, pasen a remunicipalizarse. Non nos cabe absolutamente ningunha dúbida. Nunca cambiamos de opinión nese sentido. Tamén quería reseñar na miña intervención, a modo de moi pequeno resumen, o informe recibido do Instituto Tecnolóxico Galego. Xa digo, sin entrar ao detalle, simplemente son catro ou cinco frases. Fala este informe de que o proceso de contratación que había sido iniciado está desactualizado debido á tecnoloxía que estaba prevista. Din ese mesmo informe que limita a capacidade do Concello de contratar millores alternativas no futuro. Di ese informe que é oportuno o replanteamento total do concurso. Di tamén que é ventaxoso e oportuno excluir inversións estéticas. Di tamén que é perxudicial para o Concello incluir a iluminación interior nese contrato. E tamén señala un aforro moi significativo con outros casos, tomando a decisión de facer outro tipo de contratacións, no cal pódese chegar, no caso máis desfavorable, considerando as hipótesis máis desfavorables, hasta un aforro dun 10% con respecto ao contrato previsto. Repito. Bueno, dito isto, deixando clara a nosa postura, pois nada máis que repetir o noso voto en contra desta moción por las razóns expresadas, porque creemos que formalmente esta moción xa non se tiña que ter presentado, porque donde se vai a aprobar a renuncia a este contrato no pleno, non mediante unha moción no pleno, no cal estou seguro, espero que o Bloque Nacionalista Galego e os demais grupos políticos tamén nos acompañen na súa votación. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Costolla. Señor Montes. Ben, durante estos meses que pasaron da presentación desta moción e desta nova presentación bis, solicitado xusto o mesmo día que o goberno anunciaba a medida que ia a tomar en canto ao interese público, benigamente unha moción de urxencia, e reiterar, bueno, xa que en esos meses, en varias ocasións, non aquí en este pleno nin en comisións, pero sí en algunhas tertulias de medios de comunicación, reiterábamos a necesidade de que o BNG practicase a escoita activa, que non únicamente falase para sí mesmo, ou para os seus ou demais, pero a día de hoxe é que non é necesario esa escoita activa, sino que nas propias actas do Pleno se reflicte cual era a posición do Goberno, en este caso de Ferrol en Común, e vou dar lectura a parte desas intervencións naquel pasado pleno, que fomos bastante breves, pero creo que bastante claros, onde decíamos que todos estamos de acordo en que este contrato non nos gusta e que Ferrol en Común mantén o seu compromiso cos obxectivos políticos da remunicipalización. Entendíamos que mantiñamos a nosa confianza en poñer en valor o traballo feito ata ese día. E que esa confianza se traducía na abstención a esa moción. Porque esa confianza ía emparellada á iniciativa política do goberno e non do BNG, que, como vostedes moi ben dixeron en aquel momento, son oposición. Esas mesmas palabras, seguimos coa intervención do Pleno, quedou claro hoxe que neste debate en o que coincidimos todos os grupos é que o que hai que tratar de xustificar é ese interese público, xusto no momento no que estamos actualmente. Entón, reiterar a nosa confianza, repetíamos, no traballo feito ata hoxe en día e agardamos que brevemente esa xustificación sexa posible. O alcalde tamén nese pleno aclaraba: "Non porque non esteamos de acordo na mesma, pero nós consideramos que políticamente, como quedou aquí manifestado por toda a corporación, este contrato é lesivo para os intereses do Concello, pero a renuncia ten que quedar acreditada en función de que o beneficio que se obtería sería maior ao prexuicio do actual contrato. Unha vez ese documento estea a disposición deste goberno, que é o que goberna, si dende logo ese documento se obtén onde a renuncia queda clarificada, nós imos a votar a favor da renuncia. Como digo, cando estea acreditado que a renuncia é posible en función do interese público como marca a lei, se temos un informe que así o acredite, farémolo, xusto o que fixemos aquel día. Xusto un informe que solicita dende a Alcaldía o Instituto Tecnolóxico de Galicia, que presenta o alcalde xunto co Concelleiro de Servicios, máis xunto con Beatriz Estallo e eu mesmo, onde ese interese público queda acreditado. De aí que hoxe, con esa situación na que estamos, onde vostede falaba en un principio, cando apoiaba ou se abstiña respecto ás facturas extrajudiciais, falaba dunha cuestión de fe. Non é unha cuestión de fe, nin moito menos, señor portavoz do BNG, é unha cuestión de imperativo categórico, onde queda declarada que unha acción necesaria, que era esa, a acción necesaria era a declaración de interese público, e é a situación na que estamos, unha situación de feito, non de fe. Dicir tamén que esa suposta urxencia para presentar unha moción creo que responde máis a un interese non sei se de sair na foto, de certo complexo que levan vostedes ao límite moitas veces incluso de exercelo con cuestións relativas a Reganosa. Entón, simplemente, si vostedes en aquel momento presentaron esa moción e que nosotros insistimos en que os nosos obxectivos eran claros e o primeiro paso era a declaración de interese público, pois hoxe estamos en ese punto, a declaración de interese público, tal e como viñamos mantindo. Cualquier outro interese que teñan vostedes de tratar de confundir a opinión pública de que son vostedes os únicos garantes salvadores do interese público e da xestión pública é absolutamente falaz. Señor Rivas. Grazas, señor alcalde. Bueno, isto dá pa máis do que pensaba. En primeiro lugar, decir que respecto dos argumentos que esgrimía a representante de Ciudadanos, decir que falaba de informes que respaldaran o criterio que se propoñía, que non era outro que a renuncia. E este argumento fago extensible ao resto de grupos municipais, sobre todo os dous do goberno. Decía vostede que necesitaba deses informes que respaldaran ese criterio. Eu o que non acabo de entender nin de comprender é por que o informe do Instituto Tecnolóxico de Galiza ten máis valor que o informe da intervención, que xa recollía cuestións que vostede ten esgrimido aquí de que a temporalidade dos 15 anos era inasumible, ou tampouco acabo de entender si o informe do Instituto Tecnolóxico de Galiza ten máis trascendencia ou ten máis importancia que o do secretario ou da intervención e o da contratación municipal, que nunca negaron a posibilidade de desenvolver un proceso de renuncia de este contrato. Non sei se isto é así, gustaríame que quedara claro que vostedes están priorizando un informe cando antes tiñan basado toda a súa argumentación nos informes preexistentes. Por parte do Partido Popular, eu creo que decir que hai unha cousa que non acabo de comprender, é como despois de todos estes debates ao longo do tempo, de todas estas informacións xurdidas ao longo destes meses en relación con este contrato, eu non acabo de comprender como o Partido Popular segue a defender. a proposta que eles desenvolveron no seu anterior mandato. Creo que está absolutamente demostrado que as condicións nas que se estaba establecendo ese contrato eran perxudiciais e inasumibles para os veciños e veciñas desta cidade. E creo que sería bo que vostedes asumiran este criterio. Non pasa nada por asumir que existen posibilidades nas que se mellora as condicións que vostedes tiñan proposto, que vostedes se empeñen en defender unhas condicións absolutamente perxudiciais para os intereses dos veciños e veciñas é absolutamente incomprensible. E en relación ao que comenta os grupos de goberno, en primeiro lugar no que se refire ao Partido Socialista, de decirlle que bueno, demóstrase que coas súas intervencións e a suspicacia que lle supón o feito de que esta moción poida ser debatida de novo, demostran que se existía algunha dúbida sobre a necesidade de presentar esta moción, queda absolutamente resolta pola súa posicionamento respecto dela. Xa lle digo que un dos motivos polo cal presentamos esta moción é porque por parte deste goberno se teñen feito anuncios de maneira reiterada na prensa, na que incluso se levou á mesa de contratación este contrato, na que se ten dito expresamente que as indemnizacións ás que nos tiñamos que someter serían millonarias e que incluso habería componentes de carácter penal para aqueles que tomaran esta decisión, donde se entregou aos participantes nas asambleas dun dos grupos de goberno de Ferrol en Común documentación na que se negaba a posibilidade de que se pudiera renunciar a este contrato, como así decían, así o avalaban o enxeñeiro municipal, o xefe de contratación, o secretario municipal e a asesoría xurídica, e donde as consecuencias desa renuncia suporían que non iban a supoñer a imposición, decían desde Ferrol en Común, a imposición de ningunha taxa para os veciños e veciñas desta cidade, co fin de confundir aos ferroláns respecto da posible imposición dunha taxa que non tiña ningún sentido, non tiña ningún tipo de lógica e non tiña ningún argumento. Falábase que o feito de renunciar a este contrato non só traería consecuencias penais para os concelleiros e concelleiras, senón tamén indemnizacións millonarias para as arcas municipais. Isto está por escrito nun documento que vostedes mesmos elaboraron. E como decía, despois das declaracións que teñen feito ao longo do tempo, creo que non nos podemos fiar de vostedes, porque as rodas de prensa que dan nada teñen que ver coas decisións que toman na realidade. Pero que ademais, o feito de que esta moción, como decía, tiña dúas partes, unha a renuncia ao contrato e outra asumir a decisión de que a xestión pública deste servizo sexa a opción escollida por este Concello e que vostedes voten en contra de esta decisión, deixa claro cal é a súa opción e deixa claro, como decía, que si existía algunha dúbida de que esta moción tiña sentido, o seu posicionamento deixa claro que tiña moito sentido e evidencia cales son os seus obxectivos. Da mesma maneira, repito o mesmo que lle comentaba a señora Masafret, non acabo de comprender por que para vostedes uns informes teñen máis valor que outro. E non acabo de comprender, porque ademais a decisión que se toma non é o suposto desistimento que vostedes xustificaban en non sei exactamente que, sino supón a renuncia. E a renuncia viña avalada por todos os informes que tiñan até este momento na súa posesión. En todo caso, todos aqueles informes que tiñan procedencia desta administración, da administración local. O certo é que decía vostede que tomar decisións como esta daban moito que facer. e que supoñían moito traballo. Pero a realidade é que o informe respecto do cal agora basean toda a súa argumentación solicitaron vostedes despois de que o Bloque Nacionalista Galego presentase unha moción a este pleno no mes de maio. Ese é o informe que vostedes solicitaron. Un informe, ademais, que únicamente coa contestación do Instituto Tecnolóxico de Galiza, na que argumentaba cal iba a ser o contido dese informe, xa era suficiente para tomar esa decisión. Moito que facer que parece que vostedes non se acordaban ata ese mes de xuño. Non sei se ese moito que facer ao longo de todo este ano foi un proceso de reflexión ou de análise xenérica sobre cales son as súas motivacións máis abstractas e ideolóxicas sobre algo que non ten ningún cuestionamento desde un punto de vista político e menos desde un punto de vista técnico, aunque parece que vostedes queren deixar claro que o seu posicionamento político non é o que nós estamos a presentar en esta proposta. E o que tamén lle quero decir claramente é que esta é a proposta que desde o Bloque Nacionalista Galego poderemos asumir e non ningunha outra. Respecto da posición que mantén o portavoz de Ferrol en Común, decirlle que creo que vostedes debateron esta cuestión nunha asamblea da súa organización política, donde decidiron que lle iban a dar continuidade ao contrato proposto polo Partido Popular. Non foi o Bloque Nacionalista o que tomou esa decisión, foron vostedes en asamblea, incluso debeu haber algún tipo de algunha abstención ou discrepancia. Eso evidenciaron vostedes en esa documentación que lles achecaban os participantes, nas que argumentaban razonamentos que eran absolutamente falaces, como queda agora demostrado, e decirlle que na súa intervención do pleno argumentou que non procedía o desistimento polo informe da Secretaría de Contratación e que outros informes condicionaban e impedían que se pudiese producir a renuncia e de que eses informes determinaban que da interpretación deses informes non procede nin o desistimento, nin a renuncia, nin a municipalización. Isto decía o vostede nese pleno. En todo caso, eu creo que digo sobre todo polas mencións que fai vostede a cuestións de maneira reiterada e que pouco teñen que ver cos temas que estamos a debater. Eu entendo que para vostede, señor Montes, se lle poidan facer arduos e difíciles estes debates, así quedou acreditado no anterior pleno coa súa intervención, que creo que explicou moi ben o seu coñecemento ao respecto. Creo que volva a quedar acreditado neste pleno e eu como recomendación, nada máis, se cadra con algún asesor podería comezar a dar debates con certa profundidade respecto de cuestións que son fundamentais para esta cidade e deixar de repetir constantemente argumentacións que si quere podemos discutilas, eu non teño problema en facelo ou argumentar o que vostede queira, pero cando menos posiciónese respecto daquelas cuestións que defende, argumentas e en todo caso despois votaremos o que cada quen considere que ten que votar. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señora Rubio Masafred. Sí, simplemente por alusiones. El señor Rivas me preguntaba cuál es la diferencia o cuál es la coherencia de mi discurso, ¿no? Bueno, yo le pregunto, el 26 de mayo en el Pleno se discutió una moción que se discute hoy también aquí, que la única diferencia que existe es el informe del Instituto Técnico de la Galicia. Esa es la única diferencia que existe del 26 de mayo hasta la fecha. Con lo cual, y yo lo que dije en su momento y reitero, porque además estoy aquí y he buscado las notas que más o menos de lo que allí dije ese día, es que sin informes que avalen la conveniencia y necesidad del interés público concreto para este caso y sin números que avalen la sostenibilidad y eficiencia del servicio, no votaríamos a favor de la moción mientras que no ocurriera eso. Bien. También ahora he dicho que hay un informe después de existir siete, efectivamente siete, no en contra, pero que no dicen esto, que hay uno que efectivamente que puede llegar a avalar y que abre unas perspectivas que pueden ser viables. Y entonces, en ese aspecto, lo que he dicho también al señor alcalde y al gobierno es que procuren buscar la solución y buscar esos números que puedan abaratar ese servicio, sea remunicipalizando o sea con otra empresa privada. A mí eso me va a dar igual siempre que se ahorre, ¿eh? Siempre que se ahorre y sea un contrato de menos años, a Ciudadanos le va a dar igual porque el beneficio va a ser para Ferrol, se remunicipalice o no se remunicipalice el servicio. Eso nos es indiferente. Entonces, cuando el señor alcalde y su gobierno municipal encuentren la opción suficiente, bueno, o la manera de hacerlo, le digo que aligere y que procure hacerlo de una manera rápida, más que nada también porque estamos con reconocimientos extrajudiciales de facturas que hasta la fecha, también por el señor secretario y intervención, están diciendo que no son aconsejables el mantener en el tiempo esa misma postura. Simplemente así. La diferencia, un informe positivo que efectivamente abre vías y puertas. La coherencia, la misma. Moitas grazas, señora Neiros. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Bueno, intentaré ser breve. Yo, señor Costoya, creo que la verdad es que sobrevalora demasiado a este gobierno. Llevan un año y lo único que han hecho son pedir los informes que han pedido y este último, hablando tanto de renunciar a ese contrato y de tanto que se habló y demás, se ha adjudicado su redacción en el mes de julio. Es decir, un año para la paralización, que es lo que hace este gobierno, que es lo que mejor se le da. Yo insisto, porque a mí no se me ha contestado, y es que no tenemos un proyecto claro, no sabemos a dónde vamos. Hablamos de que este es el gobierno de la remunicipalización, pero no sabemos si se va a remunicipalizar o no ese servicio, porque aquí nadie lo dice. Claro, dice usted, señor Costoya, que usted defiende que estos servicios están en manos públicas. ¿Eso quiere decir que va a remunicipalizar? Porque eso, en cambio, no lo dice. Entonces, claro, aquí vamos a tomar una decisión de renunciar a la adjudicación a esa contratación que estaba viva. Pero ¿a dónde vamos? ¿Va a costar más? ¿No va a costar más? ¿Qué va a suponer para este concello? Es que no lo sabemos. Es que es normal tomar una decisión sobre una adjudicación anterior sin tener claro hacia dónde vamos a ir. Yo creo que lo prudente es trabajar en conjunto y decir: "Oiga, esto no nos gusta y hay esto que es mejor". Es que nosotros defendemos los intereses de los ferrolanos y si ustedes nos traen una propuesta que es mejor, no les vamos a decir que no, por supuesto, pero es que ¿dónde está la propuesta que tiene este gobierno para de ahora en adelante? ¿Dónde está? Es que además, lo más curioso es que en el mes de mayo, efectivamente, esta moción vino al Pleno. Y esta moción, el señor Rivas pedía que este Pleno se manifestara sobre la renuncia a ese contrato anterior, a esa adjudicación anterior. Y de aquella no había el informe que hablaba de la posibilidad de renunciar. Y en mayo, sin haber un informe que hablaba de la posibilidad de renunciar a esa adjudicación, el Partido Socialista vota a favor de esta moción, vota a favor de la renuncia a este contrato. Y el Ferrol en Común se abstiene. Bien, se abstiene de la renuncia. Meses después tenemos un informe que plantea la posibilidad de que hay causas que permitan la renuncia a esa adjudicación. Y ahora que hay causas que puedan permitir la adjudicación a ese contrato, resulta que ahora el PSOE ya no vota a favor, vota en contra. Ahora que podría tener las posibilidades de llevarlo a cabo. Yo es que no me lo explico. Y Ferrol en Común, que antes se abstenía, ahora vota en contra también. O sea, queríamos la renuncia, queríamos la remunicipalización. Ahora que parece que estamos más cerca de la renuncia, votamos en contra de que se lleve a cabo la renuncia. Yo, de verdad, no sé, de verdad que no lo entiendo. O sea, la incoherencia de este gobierno no tiene límite. O sea, es que parece que cada pleno nos superamos un poquito más que el anterior. O sea, ahora que ustedes han pedido, es que lo ha pedido el gobierno, un informe para renunciar a un contrato. Lo piden, le dan ciertas vías para poder renunciarlo. Y ahora que lo piden y le dan esas vías para poder renunciar, dicen ustedes que no. Yo, de verdad, que no lo entiendo. Me gustaría que me lo explicaran a mí y a los demás vecinos. Yo la pregunta que les vuelvo a hacer es: si ustedes renuncian a este contrato, como parece que van a renunciar, a pesar de que van a votar en contra, si ustedes renuncian, la pregunta es: ¿van a remunicipalizar este servicio? ¿Sí o no? Es lo que han prometido. ¿Van a cumplir con su palabra? ¿Sí o no? O bien, ¿van a privatizar nuevamente este servicio? Creo que la pregunta es clara. Los vecinos tienen derecho a saber que si ustedes no quieren una alternativa, tendrán que tener otra para ejecutarla. ¿O es que vamos a seguir con los reconocimientos extrajudiciales? Yo creo que cuando hablamos de este tema no es solamente hablar de podemos renunciar a un contrato, es, vale, si renunciamos, ¿qué vamos a hacer? ¿Cuál es la hoja de ruta de este gobierno? Es que ustedes, cada vez que tienen la oportunidad de demostrar que tienen las ideas claras, lo que hacen es que este gobierno demuestran día tras día que es el caos hecho gobierno en Ferrol. Ben, moitas grazas, señor Costolla. Eu penso que si paralizamos este contrato nun ano, de primeira xa con bastante menos tempo do que tardou o Partido Popular en paralizar o que xa estaba en camiño na anterior legislatura. Eso é así. E, dende logo, o que non vamos a ter, como fixo o goberno anterior, é a unha empresa en precario durante os próximos 3 anos cobrando facturas de maneira extrajudicial, porque non foi quen de artellar un contrato para regularizar a súa situación. Eso pode estar seguro de que vamos a ser bastante máis eficientes co goberno anterior. En canto á votación, repito, se non se entendeu, que penso que o dixen bastante claro, con respecto á postura do Partido Socialista con respecto a esta moción, porque falo dende a Concellería de Servicios e Concellería que temos o Partido Socialista, xa temos tomada a decisión, como se anunciou en ronda de prensa co alcalde e os distintos portavoces de Ferrol en Común e máis do PSOE. Xa se acordou que vamos a renunciar por interese público a este proceso de contratación. E como xa se anunciou antes de que o Bloque Nacionalista Galego presentara a súa moción, consideramos que non é obxecto tratar esta moción cando xa temos anunciada públicamente a decisión neste sentido. Para reseñar tamén, e que non quede ningún tipo de dudas en canto a nosa posición, non sei por que ten dúbidas o señor Rivas do Bloque Nacionalista Galego, porque penso que tanto o anterior concelleiro de Servicios do PSOE, Bruno Díaz, como o actual, temos manifestado en múltiples ocasións o noso rexeitamento total e absoluto ao proceso de contratación do contrato eléctrico que estaba en marcha. Simplemente recordo tres citas. Tanto o ano pasado en septiembre se dicía por parte do anterior concelleiro de Servizos: "Como xa temos manifestado no pasado, como xa temos manifestado na comisión e como volvo a manifestar hoxe aquí, a nosa intención, para que quede claro, é recuperar o control deses servicios prestados externamente para que poidan ser prestados, veremos de que xeito, co control directo do Concello". En xaneiro, por reflexar nada máis as frases máis categóricas neste sentido, se dixo dende a Concellería de Servizos que o que queremos facer está dito con absoluta claridade. Queremos remunicipalizar os servizos, queremos remunicipalizar os servicios, pero tamén queremos facer moitas cousas que por culpa que o goberno do Partido Popular fixo ou deixou de facer nos últimos 4 anos seguramente nos vai levar máis tempo do que sería desexable para esta cidade. E tamén se chegou a decir por parte do anterior concelleiro de Servicios, eu respaldo hasta a última coma do que di, na moción que se presentou, unha moción igual que a esta no mes de maio por parte do nacionalista galego, dixo o anterior concelleiro de Servicios, e eu o respaldo absolutamente: Adxudicar este contrato non é só a peor decisión que se pode tomar respecto deste contrato, e que sería unha das peores decisións que se tiveran tomado neste Concello desde que chegou aquí a democracia. Polo tanto, eu, señor Rivas, non sei que dúbida lle cabe ao respecto. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Costolla. Señor Montes. Ben, eu xa non sei se a terceira repetindo por fin entenderá o portavoz do BNG ou se algunha vez terá a ben ler o que se dixo en aquel pleno que estábamos falando, creo que no mes de marzo. Entón, claro, eu fago un relato do mes de marzo. En aquel momento, aparte de manifestar, igual que manifestamos hoxe, o noso obxectivo a favor da remunicipalización, falábamos e comentábamos que os documentos que tiñamos, os informes que tiñamos en aquel momento, con eses documentos non se procedía á renuncia, non se podía proceder á renuncia do contrato, que manifestábamos o noso compromiso e o noso respeto polo traballo feito ata aquel momento e que agardábamos que esa xustificación puidese ser posible nun futuro. Esa xustificación é a que temos hoxe aquí. Entón, con esa xustificación, que era o primeiro paso que tiñamos que dar, empezaremos a traballar a prol dos obxectivos políticos que creo que dixemos dende que estamos aquí, polo menos neste Concello. E ben, e logo decir, xa que vostede se atreve a falar en termos internos de outra organización, eu quería dicirlle, como portavoz da UPG, actualmente aínda chamado BNG, que igual as funcións de asesoramento e de empatía e de proactividade deberían practicalas vostedes, porque van camiño de acabar fora de todas as institucións. E iso tamén é por algo. Fagan vostedes esa reflexión en vez de estar con ese complexo de mocito feliz tratando de sair en todas as fotos e tratando de levar a iniciativa política deste goberno, cando tiveron ocasión para estar dentro. Tiveron ocasión para estar dentro. E o que fan vostedes é constantemente na argumentación tratar de, cando non equipararnos a unha política continuista, de equipararnos a non sei moi ben que, por unha cuestión meramente electoral e de supervivencia. Si vostedes necesitan ou queren falar de cualquier outro tema e queren fixar posición de goberno, saben que as nosas portas sempre estiveron abertas. Pero non digan vostedes que nosotros que necesitamos asesoramento, porque realmente creo que vostedes están nunha situación moito máis delicada. Moitas grazas, señor Rivas. Para pechar. Grazas, señor alcalde. Eu insisto, señor Montes, contrata un asesor. Acaban vostedes de renunciar ao de urbanismo. Se cadra teñen a posibilidade de contratar algún para que lle explique como funciona a cuestión do servicio de suministro eléctrico. En todo caso, tranquilícese, home, que tampouco é pa tanto. Decir que, como decía na miña primeira intervención, creo que si esta moción existía algunha dúbida de que tuvera sentido presentala, esa dúbida quedou totalmente esvaída respecto da posición que se mantén por parte dos grupos que conforman o goberno e, como acaba de decir o responsable de servizos do Concello de Ferrol, reiterar, como dixo el tamén, que respecto da votación, por se tampouco se entenden, creo que pensando ben, vostedes están a votar en función de criterios políticos que teñen decidido e que é obvio que son os que nos plantexan moitas dúbidas. Moitas dúbidas porque lle decía, hai dúas cuestións na moción. Por unha parte, a renuncia e, por outra parte, a xestión pública deste servizo. E que vostedes voten en contra da xestión pública deste servizo evidencia cal é a súa posición política respecto á xestión de contrato de suministro eléctrico e o mantemento destas instalacións. E teño dúbidas porque vostedes teñen suxerido que o desenvolvemento destes servizos se podría facer a través dun novo contrato externo, a través dun novo contrato privado. Acaba de dicilo vostede na súa intervención cando facía unha lectura literal de intervencións do seu grupo. Veremos de que xeito. E o que queremos saber é de que xeito. Ese é o problema. É que non sabemos de que xeito queren vostedes desenvolver a contratación deste servizo. O problema é que intuimos que vostedes o que están aquí é. a evidenciar que o que propoñen é a contratación deste servizo a través dunha entidade privada, a través de outras empresas que non sei como, nin de que maneira, nin para que fins. Decía vostede tamén que literalmente facía súas as palabras nas que argumentaban que queren remunicipalizar os servizos. Cales son os servizos que queren remunicipalizar? O de xestión de espazos culturais, o de mantemento de xardíns, os de servizos de limpeza, como trouxemos hoxe ao pleno, ou tampouco queren remunicipalizar, como parece que queda evidente hoxe, o contrato de suministro eléctrico e mantemento de instalacións eléctricas? Isto é o que nos suscita dúbidas e isto é o motivo que xustifica unha vez máis que poidéramos e que presentásemos esta moción. O que tamén é obvio e evidente é que a vostedes parece que lles molesta, como xa temos comentado anteriormente, que se poidan producir estes debates, pero creo que tomen vostedes a decisión que tomen, cumplen vostedes as mocións ou deixen de cumplilas, os debates que temos aquí tamén sirven para evidenciar cal é a súa posición sobre temas trascendentais para esta cidade, como a xestión do suministro eléctrico. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Pois vamos a votar esta moción. Votos a favor. Votos en contra. 2 a favor, 11 en contra. Abstencións. 11 abstencións. Se rechaza a moción. Moción dos grupos municipais Socialista, Ferrol en Común e Bloque Nacionalista Galego exixindo á dirección de Navantia transparencia nas súas contratacións e incorporación de traballadores por concurso de méritos. Empezamos por orde de presentación. Entón, señora Sestallo. Sí, grazas. Hoxe, bueno, pues os grupos Socialista, Ferrol en Común e Bloque Nacionalista Galego traemos unha moción ao Pleno que bueno, trae causa dunha xuntanza dos grupos municipais no 14 de xullo co Comité de Empresa de Navantia neste mesmo concello, na que os traballadores, a representación sindical dos traballadores solicitaban unha cuestión que non só é irreprochable en materia laboral, senón en ética, transparencia e xustiza social. Efectivamente, empezaba daquela un proceso de selección de persoal para Navantia, empresa pública, como todas e todos coñecemos, unha empresa fundamental para o futuro desta cidade e o futuro da comarca. Segundo denunciaba o comité de empresa, tratábase da selección de 25 persoas, de técnicos, prazas de técnicos superiores, das cales 13 eran temporais e 12 fixos para incorporación en Navantia, Fene en Ferrol. Sorprendentemente, ou non, visto o historial recente de Navantia, estes procesos de selección que supón unha magnífica oportunidade para técnicos e técnicas da nosa cidade e para unha visión de futuro dunha empresa que ten unha media de idade de 53 anos e, polo tanto, a necesidade urxente de rexuvenecer a plantilla, como tal e como se ten pedido moitas veces tamén en mocións aprobadas neste pleno e noutros foros a Navantia, con escaso éxito, ben, pois este obxectivo acordado, o certo é que bueno, pois agora había unha oportunidade para producirse. O curioso é a forma en que se procede a renovación do plantel de Navantia e o plantel desas plazas que ten que ser por igualdade, mérito e capacidade, esa selección de persoal dunha empresa pública que por criterios de ética e por propia normativa vixente debería acomodarse a un proceso de selección de transparencia, se basan exclusivamente na oscuridade e por entrevista persoal, ao marxe ademais da representación sindical, con oscurantismo, prescindindo das normas na normativa pública de selección de persoal e vulnerando frontalmente, con consciencia, as normas de selección de persoal. Os grupos que presentamos esta moción, e dende logo o Grupo Socialista, que en virtude do que falo na representación que teño concedida, apoyamos sen dúbida esta xustísima e lexítima aspiración dos representantes sindicais e, bueno, apoyamos por unha parte que a contratación deste persoal. Que está neste momento aínda paralizado se faga cos criterios de mérito e capacidade, replantexando o modo oscurantista e, dende logo, falta de ética e de dubidosa cumprimento de normativa respecto a outras cuestións por parte da empresa Navantia e, en segundo lugar, que se conte ca representación sindical nos procesos de selección para darlle maior transparencia e apertura ao proceso de selección. Se trata dunha moción moi importante, non só polo que respecta neste momento, sino polo que respecta a todo o futuro de Navantia nun obxectivo, insisto, que é común, o desexable rexuvenecemento dunha plantilla, non amortización de plazas da mesma. Tanto se está a falar e escoitaremos en campaña sobre a aposta por Navantia, porque a aposta de Navantia non quede en discurso, sino que se faga en feitos. Así temos a oportunidade de votar todos a favor e exixir a Navantia que a selección de persoas se faga con transparencia. Nada máis. Moitas grazas, señora Sestallo. Señor Montes. Ben, para non reincidir na exposición anterior, simplemente me gustaría lembrar que hai pouco que Navantia festexaba o centenario dun centro como era a Escola Obreira, unha escola da vida, que decían moitas das persoas que por ali pasaron, e que é unha lástima que, bueno, que se abandonara esa formación, esas formas de ingreso nunha empresa pública, nun sector como naval, no que Ferrol é pioneiro dende hai centos de anos, nun sector no que non se aposta por cuestións políticas decididamente e que ten o seu reflexo no tema da formación. Entidades como Formega, como foi o Fondo Formación, que facía un traballo importante de formación de persoal que logo entraba a traballar nos nosos asteleiros, ben na empresa pública ou ben na empresa privada, pois ahora todo eso está desmantelado. Hai un exemplo como é o tema dos yaques, onde moita parte dos traballadores e das traballadoras que viñeron aquí, pois tuveron que vir de fora porque non existían as homologacións. É increíble que unha cidade como Ferrol, pioneira na construcción naval, non existan soldadores homologados para cualquier tipo de artefacto flotante ou como se intenta chamar en algunha ocasión. Logo, decir que esta práctica de Navantia e moitas veces, bueno, coa responsabilidade da súa xefatura, do señor Revuelta, aquel que se dormía no sofá mentre se decidía a carga de traballo para a nosa cidade, é unha cuestión que non afecta únicamente a contratación das persoas, sino que afecta tamén aos contratos que firma a empresa, como o propio Tribunal de Contas nos di, onde cree que os procedimentos de licitación por parte das empresas non financieras do sector público, Navantia e outras, adolece de falta de transparencia, non cumplir moitos dos requisitos establecidos na Lei de Contratos Públicos en canto a publicación na páxina web das instruccións de contratación, da non segregación de funcións entre os responsables de evaluación técnica e evaluación económica. Decir que todas estas cuestións relativas, como digo, á contratación de persoas, á contratación de servicios, ten unha de fondo un sistema que permite que, aínda existindo unha lei de contratos e existindo unha lei de transparencia, esas lei de contratos e lei de transparencia beneficie sempre as grandes empresas e beneficie tamén que esas grandes empresas busquen os resquicios legais para exercer o contrario que deberían exercer, que é a transparencia legal e efectiva, e acudir a outro tipo de transparencia, que é a do dedo máxico da transparencia. Nada máis. Moitas grazas, señor Montes. Señor Rivas. Grazas, señor alcalde. Ben, eu brevemente decir primeiro que esta moción é produto dunha reunión mantido con traballadores traballadoras da empresa Navantia, na que supostamente todos os grupos municipais, en todo caso cada quen que fale por sí, que estábamos ali, coincidíamos na necesidade de que estes procesos de contratación se fixeran en base a outros criterios moi diferentes aos que se están a facer. Eu lamento que isto, en todo caso, si era así, non se puidera ter desenvolvido. Non sei cal é o motivo, nin deixo de tampouco creo que sea trascendental, pero creo que en todo caso deberíamos telo feito a través dunha declaración institucional na que todos puidéramos asumir ese texto si estamos de acordo. Si non estamos de acordo, pois non pasa nada. Pero, como decía, é produto dunha reunión con traballadores desa Desa empresa na que evidenciaban e explicaban estes comportamentos para a contratación de determinado tipo de persoal cunhas funcións concretas e que pode parecer que é un problema mínimo ou colateral na situación na que se atopa o sector naval nesta cidade e en concreto a empresa Navantia. Creo que desde o BNG consideramos que é certo que existen problemas moitísimo máis graves respecto á situación do sector naval nesta cidade, pero o feito de como actúa a dirección da empresa respecto da xestión e da contratación do seu personal co obxectivo, como xa se mencionou aquí, que deberíamos todos compartir, que é a renovación dese personal en todos os ámbitos de desenvolvemento dos seus traballos, que ademais neses obxectivos se primase o feito de que nesta cidade en concreto temos unha capacidade e un coñecemento respecto destes traballos que deberíamos considerar como bastante obxectivable e que debería ser un dos criterios que poderíamos asumir, pois creo que non é unha cuestión colateral, sino que é fundamental para que a dinámica, as motivacións e os obxectivos que queremos para a principal empresa que exista nesta comarca se fagan viables. Recurrir a procesos oscurantistas donde non temos claro cales son eses criterios vai no sentido contrario aos obxectivos que deberíamos ter para o funcionamento do asteleiro e non só para estes procesos de contratación, senón para todos aqueles procesos ou plans que poidan vir no futuro. Creo que nese sentido os traballadores teñen moito e deberían ter moito que decir en todo estas decisións a través do mesmo comité de empresa, pero creo que as organizacións políticas desta cidade tamén deberían ter moito que decir, porque isto non é exclusivamente un problema laboral, como non o é todo o que poida afectar o sector naval nesta cidade, que creo que todos e todas estamos de acordo en que trascende con moito exclusivamente os aspectos exclusivamente de laborais. En todo caso, facer mención tamén ao feito de que por parte de uns funcionarios deste Concello se discrepa sobre os procesos de contratación e así se nos remitiu, imagino que a todos os grupos municipais a través de un comunicado no que tamén demandan esa transparencia para as decisións que se toman en esta administración local. Pero eu quixera insistir sobre todo no carácter fundamental que para nós debe ter todas aquelas decisións que se poidan adoptar respecto de cal é o futuro tanto de contratación, de xestión ou respecto de cualquier cuestión que teña que ver coa empresa Navantia. E o compromiso dos grupos políticos debe ir máis aló de facer declaracións como estas, que eu creo que son oportunas, son acaídas e é preciso facelas, pero debemos ter un compromiso absoluto con este tipo de argumentacións e de conclusións como as que hoxe traemos aquí a debate. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señora Rodríguez Masafret. Sí, bueno, vamos a ver, intentando también ser breve, lo que voy a decir previamente a la moción es que esta, junto también con la del BNG, la anterior, fueron presentadas con carácter de urgencia a la 1:30 del día antes, a la hora en la que se iba a celebrar el pleno, que al final se suspendió y efectivamente dio lugar a que hubiera un nuevo plazo y se pudieran presentar. Manifestar en todo caso que las razones de urgencia alegadas cuando la reunión con los sindicatos en el comité de empresa fue el 14 de julio, no llegamos a comprenderlos. Más que nada porque podía haberse ya trasladado una moción en julio y no en agosto con carácter de urgencia. En todo caso, hablando directamente de la moción, efectivamente, el 14 de julio tuvimos, pues, la reunión con el comité de empresa en la que se nos explicó los problemas que para los 25 puestos de trabajo estaban teniendo frente a la empresa con respecto a su participación en la selección de esos puestos. A preguntas, también se nos dijo y se nos manifestó que, aunque había unos artículos del convenio colectivo de la empresa que respaldaban esto, la empresa también se respaldaba en que estos artículos no estaban en vigor para técnicos superiores. Yo creo que, sin entrar en el debate y sin decir más, porque efectivamente creo que es un tema de carácter laboral y, en todo caso, los derechos de los trabajadores y de la empresa y de los sindicatos, de todos, pueden verse efectivamente reflejados en una sentencia judicial y los derechos se reclaman en un juzgado. Aún así, y a pesar de que efectivamente creemos que es un tema de carácter judicial, también quiero manifestar expresamente y, en todo caso, que desde Ciudadanos siempre apoyaremos los criterios de mérito, igualdad y capacidad para la contratación en empresas y la incorporación de trabajadores en empresas con carácter público. Por tanto, y aun a pesar de que tengo la convicción de que efectivamente la interpretación de esos artículos del convenio del año 2000 pueden ser muy significantes, y en todo caso vamos a apoyar la moción. De todas maneras, también queremos matizar o nos sorprende que por parte del Gobierno se nos exijan y se nos hablen de los criterios que hay que seguir la dirección de Navantia para designar pues a responsables técnicos de Navantia y no se exijan esos mismos requisitos de transparencia y demás en el caso, y no quiero abrir la caja de los truenos, pero en el caso del gerente de urbanismo. Ya está, gracias. Moitas grazas, señora Rimas Safré. Señora Neiros. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Bueno, la verdad, por empezar, diciendo que evidentemente no podemos menos que defender que el acceso a la administración, a cualquier administración pública, sea empresa pública o no, pues siempre que sea conforme con un procedimiento transparente y, por supuesto, conforme con los principios constitucionales, ¿no? Y conforme con, por tanto, el mérito, la capacidad y la igualdad. Es que, evidentemente, no podemos decir lo contrario, ¿no? Y dicho lo cual, pues evidentemente nos tenemos que remitir a que compartimos, desde luego, y exigimos siempre el cumplimiento de estos principios y, por supuesto, la legalidad. Bueno, efectivamente, como decía la señora Rodríguez, se planteaba alguna cuestión de la aplicación del convenio colectivo a este colectivo concreto, valga la redundancia, con lo cual, bueno, pues creo que no es este Concello tampoco el que tiene que valorar concretamente las cuestiones de legalidad, pero, insisto, defendemos en todo caso que los procedimientos sean transparentes y que esos principios de mérito, igualdad y capacidad se lleven a cabo y se tengan en cuenta siempre las demás cuestiones legales que son de aplicación, evidentemente, igual que con el tema de que también se solicita en la moción de la presencia de los sindicatos, que pues evidentemente también tendrá que ser conforme con la legalidad. Simplemente decir también que, bueno, pues anunciar que evidentemente vamos a votar a favor de esta moción y pues tampoco me puedo evitar pues un poco también poner de manifiesto esa un poco incoherencia, ¿no?, de que pues el gobierno nos trae estas mociones y después en la moción que tratamos en el día de hoy sobre ese gerente de urbanismo, pues parece que no se aplica exactamente la misma lección. Y por último, aunque también lo dijo la señora Rodríguez, también destacar que nos ha llamado la atención que, a pesar de que la reunión haya tenido lugar en el mes de julio, pues no se haya metido en el orden del día del pleno ordinario de julio ni tampoco en el pleno ordinario de agosto y que haya tenido que venir así, pero bueno, en todo caso, pues no sorprende porque había sido un compromiso adquirido con los propios trabajadores, pero bueno, vuelvo a insistir, desde este grupo municipal vamos a apoyar la moción. Moi ben, pois se non hai máis. Sí, señor Sestallo. Sí, simplemente, como se acaba de decir e sin reabrir debate, primeiro porque é obvio, porque senón me parecería. Un xesto feo por parte da oposición respecto aos traballadores de Navantia, que non é o mesmo o contrato de traballadores nin a selección, no seu caso de funcionarios, que de persoal asesor. Seguramente por eso Feijóo, presidente da Xunta do Partido Popular, ten como asesores persoas que non se coñece a súa titulación, ás veces porque non a teñen, mesmo son estudantes de novas generaciones do Partido Popular, que supoño que o sistema coherente que se exixe neste pleno. Tamén, seguramente por eso, se discrepa non se fai referencia que o presidente, o ex presidente da SEPI, diputado do partido nomeado polo Partido Popular, foi diputado do PP de 1989 a 2000, despois de presidente ICO 2000 a 2004, despois volve a ser diputado hasta 2012, renuncia de ser diputado para ser presidente da SEPI, onde cobra, é un dos que máis cobra de todo o Estado, 200.000 euros, que parece que ao Partido Popular que tanto lle molesta o que cobra un asesor do Concello con salarios máis reducidos que noutras épocas. Sin embargo, non lle preocupe 200.000 euros que o cobre o presidente da SEPI, diputado do Partido Popular, supoño que enchufado, según o propio determinación e terminoloxía utilizado polo Partido Popular. Despois de non ter éxito en Navantia, renuncia como presidente da SEPI en 2016 para volver ás listas do PP e ser deputado. Por certo, carece de estudios superiores. Ben, vamos a someter a votación. Por favor, mantean silencio. Votos a favor da moción. Unanimidade. Antes de pasar ao punto de rogos a preguntas, quería dar: onte entrou en alcaldía un escrito por tres traballadores deste Concello en relación a esta moción. Nos, como somos transparentes e coherentes, aínda que non nos deron o carné aínda, vamos dar lectura a este escrito respetando a identidade dos tres traballadores, porque non temos constancia de que queiran que se transmitan os seus nomes. O día 24 de agosto de 2016, os grupos municipais presentaron a seguinte moción ao Pleno. Moción dos grupos municipais Socialista, Ferrol en Común e BNG exixindo a Dirección de Navantia transparencia nas súas contratacións e a incorporación de traballadores por concurso de méritos. Nesta moción, ístase a empresa Navantia a que seleccione o seu persoal con transparencia en base a criterios de igualdade, mérito e capacidade e a través do correspondente concurso de méritos transparente e público, indicando que outro tipo de prácticas dá lugar a supostos nepotismo e que obriga a ética de Navantia a actuar con absoluta transparencia. Os que asinan abaixo queren facer constar a súa sorpresa e indignación en relación con esta moción, non polo seu contido, que comparten, senón pola hipocresía e falla de coherencia que manifesta, polo menos por parte do Goberno municipal. Esta afirmación baséase en que no mes de febreiro o Goberno municipal adxudicou tres jefaturas de seccións sen transparencia, con absoluto desprezo aos criterios de igualdade, mérito e capacidades, a que non houbo correspondente concurso de méritos transparente e público, senón a dedo, cando ademais o propio Goberno municipal encargou un informe xurídico ao bufete de abogados de Pieltan e Fuentes a raíz das reclamacións presentadas polo abaixo asinantes e que conclúe dicindo que os nomeamentos das xefaturas de sección foron realizadas prescindindo totalmente do procedimento legal establecido. Solicítase que este escrito sexa lido no pleno no momento en que se trate a moción a que fai referencia. Bueno, demos por leído o escrito, no, dicir que hai un expediente ao respecto e que se tratarase nas sucesivas comisións. Non sei se hai algún rogo por parte. Non? Sí. Sí, buenos días. Señor alcalde, quería ver si nos pueden informar, porque hemos preguntado en diversas comisiones y en la última reunión que hemos tenido con los comerciantes, pues nos dicen que no han cobrado el pago de la iluminación de Navidad tal y como se les prometió. Entonces, bueno, en las distintas comisiones que hemos preguntado siempre se nos dice que se va a solucionar, que se va a solucionar, pero bueno, ha pasado ya agosto, porque ya es día 31, o sea, ha pasado el verano y seguimos sin saber quién, cómo, cuándo y dónde se le va a pagar a esta gente el gasto de la iluminación de Navidad que este gobierno les comprometió en reiteradas ocasiones. Moi ben, pois informaremos na próxima comisión. Por último, dicir que hai un escrito solicitando palabra de Manuel López Cebral, decir que pide tres puntos, un sobre incendios provocados, outro con orzamentos absolutamente escasos e outro polos festexos, festexamos a trata negreira da Marqués de Amboaxe e que se está perturbando o regulamento de participación cidadá, xa que inclúe ao final en letra máis pequena puntos do asunto do orde da pleno. Polo tanto, de esta alcaldía presidencia rexeita esa intervención de Manuel López Sebra. Dase por concluída a sesión.